Vayan tomando logo asiento, si son tan amables. Vamos a comenzar a sesión plenaria. Por tanto, moi bons días a todos. Señor secretario, punto primeiro da orden do día. Sí, señor presidente. A aprobación se procede data da sesión ordinaria celebrada o día 29 de abril de 2014. Moi ben, algo que objetar? Nada. Apróbase por unanimidade. Siguiente punto. Comisión de Cooperación e Asistencia aos Concellos. Asunto número 2. Proposta en relación co escrito do señor alcalde do Concello de Becerreano que solicita prórroga da contratación da obra número 7 do post-2014. Algunha cuestión sobre este tema, non? Unanimidade? Sí. Unanimidade. Punto terceiro. Asunto número 3. Proposta do equipo de goberno desta Deputación exixindo á Xunta de Galicia que asuma as súas responsabilidades na loita contra os incendios e proceda á aprobación dos plans de distrito de xeito inmediato. Por parte do Goberno Provincial, don Álvaro Santorramos, 6 minutos máximo no primeiro turno. Bos días, moitas gracias, señor presidente. Para falar de xestión e para falar da xestión do monte en concreto é importante primeiro saber do que se fala, onde está, onde empeza un e onde acaba outro, e así empezarei falando dos deslindes, pois debe ser o primeiro concepto, o primeiro dato que teñamos claro para actuar sobre o monte. O artigo 11 da Lei 1389 de Montes Veciñais en Man Común establece no seu primeiro parágrafo que os expedientes de clasificación de montes veciñais se iniciarán de oficio polo xurado ou a instancia de calquera veciño, da Consellería de Agricultura, das comunidades parroquiais ou veciñais afectadas ou do concello onde este comprendido o monte. A Xunta de Galicia ten a obriga por esta lei do 89 de realizar gratuitamente o proceso de deslinde dos montes. Estamos en 2014 e hai moitos montes sin deslindar, moitos montes sin saber exactamente a súa delimitación xeográfica. Ademais, na exposición de motivos da Lei 7 de 2012 de Montes de Galicia, motívase que é de destacar a especial preocupación polo procedemento de deslinde sobre a base dunha simplificación da súa tramitación e execución incorporando os modernos medios dispoñibles para a súa realización. En resumo, o deslinde é un procedemento clave para poder xestionar, hai que saber primeiro cales son os límites do que se vai a xestionar e estar previsto pola lei. Ese mal camiño sería querer xestionar unha finca de trigo sin saber onde acaba, moito peor sería coas hectáreas e hectáreas coa inmensa superficie de montes que temos nas mans dos veciños. Desde hai uns días, oblígase aos propietarios, baixo pena de negarlles a autorización para os aproveitamentos forestais, a aprobar os instrumentos de ordenación sin ter sido capaces a Xunta de Galicia de darlles unha solución ao tema dos deslindes. Por outro lado, temos os planes de distrito que debería ser o marco de referencia da loita contra os incendios, pois inclúen accións paliativas, cortafuegos, deseño do aproveitamento, diversificación de cultivos que poden exercer como cortafogos naturais e a Xunta non fai plans de distrito para non gastar os seus recursos. Esa é a realidade coa que nos atopamos. Ademais, sen plan de distrito, faise esa política de contraincendios, de contratación de brigadas municipais, que, ao non estar baixo o marco dun plan de distrito a actuación na prevención de incendios, pois todos sabemos como actúan despois esas brigadas. Se ven na orientación da prevención de incendios, se ven na consecución de outros intereses. A Lei de Montes de xullo de 2012 di na súa disposición transitoria cuarta que o Plan de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Distrito haberá de adaptarse ao disposto na presente lei no plazo de 18 meses desde a súa entrada en vigor. En xaneiro de 2014 deberían estar aprobados estes planes de distrito e hoxe o día que aínda non o están, con lo cual
non hai unha planificación estratégica nese reparto por distritos, pero da planta de montes autonómica que traballe, que afonde na prevención dos incendios, non tanto na súa extensión, senón na prevención. O bipartito si aprobou os seus no seu tempo, na orde do 13 de marzo de 2009, sobre a aprobación destes plans de prevención e defensa contra os incendios forestais de distrito. Unha aprobación, unha planificación que si redundou en menor número de incendios e menor superficie, número de hectáreas queimadas. Por outro lado, están tamén os plans de ordenación. Os montes de man común e particulares teñen que regular a explotación do seu monte de forma planificada. Isto recóllese no Decreto 52 de 2014, ao que facía referencia antes do 16 de abril, polo que se regulan as Instrucións Xerais de Ordenación e de Xestión de Montes de Galicia. No artigo 5.3 das disposicións comuns dos instrumentos de ordenación e de xestión forestal, di así: os plans de prevención e defensa contra os incendios forestais de distrito e os plans de ordenación de recursos forestais no seu ámbito de aplicación son instrumentos de planificación forestal táctica, algo co que estamos de acordo, e constituirán o marco de referencia dos instrumentos de ordenación e xestión forestal e terán carácter indicativo, tal como recolle o artigo 74 da Lei 7/2012 do 28 de xuño. Disposición transitoria segunda este mesmo decreto di: os montes ou terreos forestais deberán dispoñer dun instrumento de ordenación ou de xestión forestal obligatorio e vixente antes do final do prazo estipulado na Lei 43/2003 do 21 de novembro de montes. 15 anos transcorrido este non se autorizarán aproveitamentos forestais neses montes. Quédalle medio minuto. Moi ben. Entonces, temos claro que, por un lado, está o procedimento de deslinde, que debe asumilo e promovelo económicamente tamén, debe ser gratuito, pola Xunta de Galicia, non se está cumplindo. Temos os planes de distrito que non son aprobados, non son adaptados á nova lei do 2012, que debería habelo feito a Xunta de Galicia en xaneiro deste ano 2014, e temos, por outro lado, que, mentres a Xunta incumple, pretende obligar os propietarios de monte a que cumplan con uns planes de ordenación sin facilitarlles tan siquiera a demarcación do seu monte, amenazándoos con que senón non poderán explotalo. Por iso, o sentido da nosa proposta de que, en canto á prevención de incendios, a Xunta asuma a súa responsabilidade, cumpla a Lei de Montes que ela mesma aprobou, nun plano esencial que é o da elaboración e aprobación dos planes de distrito, e outro que a Consellería do Medio Rural e do Mar comece xa o plan de deslinde tan necesario. Moitas gracias. Moitas gracias. Elena Candia, 6 minutos máximo. Bos días a todos. Teño que recoñecer que me costou un pouco entender a súa primeira exposición, a ver se son capaz de poder contestarlle a proposta que vostede nos trae aquí. En primeiro lugar, pareceume entender que defendía vostede a xestión na prevención de incendios da época do bipartito. Se non entendín mal, por aí debo de empezar. Aínda que vostede empezou a súa exposición polo final da proposta que hoxe nos trae aquí, sí que me parece moi importante corrixir esa percepción errada que ten vostede da realidade para que na posterior exposición dos temas ao mellor poida condicionalo e os poña de outra maneira. Hai sensibles diferencias se comparamos a xestión na prevención de incendios da época do Partido Popular ca época do bipartito. Non tiña previsto estenderme aí, pero dado que vostede o cita, e como que se mide non fai falta ningunha interpretación, probablemente cos datos xa lle quede bastante claro. A superficie total queimada dende a época 2005-2009, recordará a xestión do bipartito, se facemos unha comparativa ca época 2009-2012, pois os números son moi evidentes, reduceuse máis da metade, o 52%, pasando de algo máis de 161.000 hectáreas na anterior legislatura ao preto dos 77.000. Cada hectárea que se queime, sen dúbida, é un exemplo de que a política de prevención falla. Pero, claro, que na súa primeira intervención faiga unha comparativa ca xestión dos lumes da época do bipartito e aínda encima o poña de exemplo, comprenderá que como mínimo teño que pedirlle unha rectificación.
A superficie arborada reduciuse por riba do 75%, exactamente un 76,6%. E o número total de lumes redúcese nun 20%, pasando de 24.672 na anterior legislatura a 17.882. Os números evidencian que hai que seguir traballando, pero, dende logo, os números oblíganme a pedirlle que rectifique na súa segunda exposición, porque, mire, a época do bipartito non debeu habela citado, non é exemplo en xestión de prevención de incendios absolutamente en nada. E non vamos a caer, porque creo que é importante analizar a normativa da Lei de Montes e puntualizar no que usted nos require, os instrumentos de deslinde, e tamén algún elemento máis da súa exposición de motivos tan significativo como que nos diga que a chegada do verán é presumible, máis que presumible, é previsible, porque todos os anos chega o 21 de xuño, pero non é precisamente esa data que ten que poñernos en alerta. Hai, efectivamente, etapas de alto risco, independentemente da data do calendario, e nesas etapas de alto risco, na que inciden non só o 21 de xuño, inciden as condicións climatolóxicas fundamentalmente, os operativos de prevención de incendios teñen que estar en activo. Iso é importante puntualizarlo porque podría chegar a interpretarse que está vostede pedindo que se activen en época de verán e tamén sería unha incorrección. Tamén di vostede, ou parece entenderse da exposición, que a planificación na xestión de incendios depende exclusivamente da Xunta de Galicia. Compre tamén recordarlle que o 98% do territorio forestal galego é privado. Entón, a partir de aí, establecemos instrumentos de colaboración e cooperación. No ano 2013, dice vostede que se produciron 3.246 incendios, dos 8.810 que en total asolaron o territorio nacional. Tampouco está de máis recordarlle como xustificaban vostedes, nesa época que vostede tuvo ben recordar, a provocación de incendios. É claro que non existen casualidades, daquela era indiscutible e agora parece que o esquecen. Galicia agrupa a maior parte da superficie forestal española. É indudable que ten a maior probabilidade de incendios por superficie, pero tamén é certo que a maioría dos lumes son provocados. Neso sempre facían vostedes fincapé. É curioso que nos poña a época do bipartito de exemplo e hai, ademais, moitos máis datos que non digamos que son curiosos, son difíciles de comprender, non? Nesta iniciativa parece que o bipartito que goberna esta institución está preocupado pola prevención de incendios. Sin embargo, apoian conxuntamente BNG, AGE e PSOE unha emenda no Parlamento de Galicia pedindo que se recortaran 2 millóns de euros en materia de prevención de incendios. Eu creo, sinceramente, que esta proposta estivo mal fundamentada ou, como mínimo, non estudiaron os antecedentes que os partidos políticos que dirixen en outras institucións ou que teñen presencia en outros órganos de goberno cometen erros e incoherencias, a parte da xestión do bipartito, porque este dato que lle estou dando é moito máis reciente, non ven que a prevención de incendios non teñen ningún tipo de programación, nin teñen rumbo. Nun sitio piden que reduzcan cantidades económicas, noutro sitio poñen de exemplo que volvamos á forma de xestionalo da época do bipartito, que ardía o doble do que está ardendo neste momento, pero sí temos datos que defenden a xestión da Xunta de Galicia. É indudable que hai que continuar traballando e que, como lle decía, cada hectárea de lume que arda é un indicio de que algo fallou, porque é evidente que hai moita pérdida económica, a veces incluso se poñen en risco as persoas e temos que traballar nesa línea. Agora, a normativa que aprobou a Xunta de Galicia é un instrumento importante para poñer en valor o noso monte e tamén para protexer o noso monte. Hai, tamén indiscutible, porque temos datos que así o avalan, unha aposta pola posta en valor dos nosos montes. E xa en outra ocasión, concretamente na sesión anterior, lle fixen fincapé en todas as líneas nas que se está traballando. Paréceme moi importante que vostede cite os plans de distrito, pero en cambio como institución non colabora en ningún plan municipal.
e incluso nas súas vías provinciais, cando procede aos desbroces, que, sen dúbida, tendo en conta a extensa rede viaria que temos nesta provincia, son uns cortafogos moi importantes, porque son moitos quilómetros na nosa provincia, o estado de abandono e de pouca atención que ten a maleza preto das estradas provinciais, pois evidencian a pouca preocupación que teñen pola prevención de incendios nesta provincia. Nos, como vostede terá, ten unha Ten que rematar, doña Elena. Que creo que recolle bastante ben que o futuro dunha boa prevención de incendios pasa pola cooperación e a colaboración entre as distintas institucións. Moitas gracias. Segundo turno, 3 minutos máximo. Don Álvaro Santorramos. Moitas gracias. Minha señora Candia, primeiro quero lle facer unha matización, que o 98% da titularidade dos montes este en mãos privadas non exime a Xunta de Galicia de cumplir coa súa responsabilidade en materia de prevención e extinción de incendios. Non trate de confundir a propiedade do suelo coa titularidade da competencia. Eso creo que é o primeiro que debemos aclarar, ou polo menos usted desmentir que non pretende cargar sobre os propietarios a falta de planificación. Unha cousa é a planificación, outra é a execución dos traballos que consecuencian esa planificación. De herencia temos que falar, porque nós, cando chegamos ao bipartito, non sei se sumou usted as hectáreas queimadas e o número de incendios da última época de Fraga. Atopámonos con un servicio de prevención de incendios e de extinción completamente desmantelado. E actuamos, por eso aprobamos esa lei en 2009. Reducimos drásticamente o número de incendios que vai increchendo desde que chegou Feijóo coa mangueira naquela maravillosa foto. E podemos falar de eso, do ano 2009, conseguimos reducir o número de incendios a 3.000 e algo, 10.000 hectáreas. E 2010, 14.000 hectáreas, gobernaba o señor Feijóo. 2011, 42.000 hectáreas, gobernaba o señor Feijóo. 2012, 15.600 hectáreas, gobernaba o señor Feijóo. Do dramatismo dos incendios somos todos conscientes e tamén somos conscientes de que son provocados. Pero, por eso, debemos traballar na prevención. E non só no número de incendios, senón no número de hectáreas que atrasan, porque aí é onde se ve a incidencia das políticas de prevención. En canto a súa enmenda, permíteme que a califique de vergonzosa, señora Candia. Ten que permitirme que lle poña ese calificativo porque non atopo outro que defina mellor a súa actitude frente a esta institución da que forma parte, tratando de allear permanentemente a Xunta de Galicia das súas responsabilidades, das súas competencias, e exixindo a esta institución que ten un 10% do orzamento, un moito menor da Xunta de Galicia, que colabore económicamente na asunción das competencias e do exercicio delas que ten que facer a Xunta de Galicia. Quédalle medio minuto. Debemos, según usted, colaborar no desenvolvemento de xeito inmediato dos plans de distrito, pero se ustedes non nos queren facer, non nos queren aprobar, se non fixeron nada ao respecto, quererán que lle lo fagamos nós. Colaborar cos concellos lucenses na elaboración dos plans municipais de prevención e defensa. Xo facemos na medida das nosas posibilidades e comprometerse a desenvolver tarefas de prevención axeitadas no medio ambiente, o desbroce de limpeza das carreteras, que tamén o facemos, e antes que a Xunta de Galicia. Ten que ir rematando. E antes que a Xunta de Galicia. Eso pode dicir tamén vostede aos seus compañeiros de partido, polo cual a enmenda, evidentemente, non lla vamos a aceptar e tratemos de centrarnos no que temos que centrarnos, que nese plan de prevención a través dos planes de distrito e no deslinde dos montes, que é un instrumento fundamental para poder leválo a cabo. Moi ben, segundo turno, 3 minutos. Eu non lle vou a calificar a proposta de vergoñenta. Calificolla dun pouco atrevida, pero, sobre todo, de moi pouco estudiada e mal documentada. Mire, vostedes no ano 2006, daquela de bonanza económica, que os seus presidentes dicían que estábamos na Champions League, acórdase, fixeron unha rebaixa dos medios para a prevención de incendios dun 34% no operativo, 34% en medios humanos, un 30% en helicópteros e incluso cancelaron o convenio con Defensa porque non querían ningún tipo de relación co exército español en Galicia.
Esas foron as medidas brillantes que adoptaron os seus socios de goberno, que probablemente... Espero a que lle ilustre o voceiro do Partido Socialista. Continúe, doña Elena, xa se ilustrará el se quere ou non. Veña. Parece que están un pouco nerviosos, señor presidente. No, pero despois non veña con que hai prisas de turno. Veña, continúe. Dito iso, partindo da base de que vostede descoñecía este importante recorte, volvo a decir que o exemplo de xestión en prevención de incendios da época do bipartito vostede non lle convén mencionalo, porque, escoitando con atención na segunda exposición, non foi quen de desmentirme ningún dos datos que lle advertín das hectáreas queimadas e do número de incendios que se produciron entre o ano 2006 e 2009. Dito isto, vostedes pasarán a historia por ser a institución que só asiste, como decía o presidente na entrevista que se lle fixo en pasados días nunha televisión, que esta institución estaba para asistir aos concellos de menos de 20.000 habitantes. Hasta aí pareceume moi acertado, pero parece ser que eu non escoitei, pero alguén me apuntou que despois, ca boca pequena, puntualizou que para os do PSOE. Entón, ou para os do Bloque Nacionalista Galego nas áreas en donde gobernan os seus socios de goberno. Aquí non lle estamos trasladando ningunha competencia que vostedes non teñan. Estamos lle dicindo que, como lle impón a normativa, teñen a obligación de colaborar e de cooperar. E teñen a obligación de desbrozar as súas vías provinciais. E dicir que o fan e que o fan ben, ademais de recordar que esta proposta ven absolutamente sin estudiar, que aínda encima pon de exemplo unha etapa que os galegos castigaron de xeito alarmante. Encima, descoñece o que se fai nesta institución, porque invito a que dé un paseo polas vías provinciais e darase conta que non lle falta a verdade. Se vostede non quere colaborar, que é o que se lle pedía nesta institución, non trasladarlle ningunha competencia, entenderá que nosotros, que lle din bastantes datos de que en prevención se están facendo as cousas moi dignamente, ten que rematar, comprenderá que lle votemos en contra. Moi ben, último turno, un minuto, don Álvaro. Moitas gracias. Mire, señora Canda, a súa política cada día está máis clara. O grande, o rico, pide ao pobre e pide ao pequeno. Iso é o que pretenden, que a pequena institución provincial poña diñeiro á Xunta de Galicia para exercer as súas competencias. Chámelle como queira, pero é así. En canto ao tema económico, mire, non lle é cuestión de se gasta máis ou menos, senón se fai ben e se dá resultado. E non o está dando. E non o está dando. E por outro lado, de modelos de xestión, do seu tampouco fale, porque privatizar completamente os recursos de prevención de incendios non sabemos nin que aforro significa, nin se a diferencia de inversión significa simplemente un sobrecoste engadido sobre o precio que tería se prestase cos medios públicos que tiñamos e vendemos para privatizar o servicio. Eso é a realidade, señora Candia. O sentido da moción está moi claro, que é afondar, poñer en marcha de unha vez os planes de distrito e o proceso de deslinde dos montes. Ustedes saberán se queren que se faga ou non queren que se faga. Moitas gracias. Votación sobre esta proposta do equipo de goberno. Señor secretario. Asunto número 4. Proposta do equipo de goberno desta Diputación para denunciar o atraso na tramitación de novas axudas Risga. Moi ben, por parte do equipo de goberno. Señor Veiga, 6 minutos máximo. Moi bons días. Esta moción que presentamos para denunciar o atraso na tramitación das novas axudas do Risga, hai que contextualizala tamén na situación que se está vivindo no país, na situación que se está vivindo pois en sectores como os do benestar social ou que afectan ao benestar dos cidadáns e das cidadáns. A situación
de pobreza que se está vivindo en moitos sectores da sociedade, pois fai que aumenten as solicitudes de axudas sociais ante situacións de necesidade. Estamos falando das axudas de emerxencia social e tamén das axudas da Risga. No último informe remitido polo Valedor do Pobo ao Parlamento Galego podemos ler o seguinte: este ano, como os inmediatamente anteriores, produciuse un aumento nas solicitudes de axudas sociais ante situacións de necesidade, como son as rendas de integración social de Galicia ou as axudas de emerxencia social. Tamén medrou o número de queixas en relación con elas, sobre todo por denegacións que se consideraban injustificadas ou por atrasos nas resolucións deses procedementos que, pola súa propia natureza, se deben de resolver con urxencia. Nesta liña foron varios os concellos e moitas persoas a título individual que denunciaron estes atrasos de máis de 7 ou 8 meses, retrasos e incumprimentos na tramitacións desas axudas. Compre lembrar tamén que a Lei de Inclusión Social de Galicia recolle o seguinte, que unha vez finalizada a instrucción do expediente, o órgano competente de ámbito provincial da Administración Autonómica elaborará a correspondente proposta de resolución, editará a resolución que deberá ser notificada no prazo de 2 meses desde a entrada da solicitud de Risga en calquera dos rexistros do órgano competente para resolver. Tamén, no recente informe de Cáritas Española, podemos comprobar como os datos de pobreza ofrecen un panorama desolador, sobre todo en Galiza. O informe sinala que en Galiza a pobreza infantil pasou dun 16,9 no 2007 a un 22 no 2012. Ademais, existen 30.000 fogares que non reciben ningún tipo de ingresos e xa son unhas 465.000 persoas as que viven na Galiza baixo o limiar da pobreza. Vistos estes datos, e dado que estas axudas para poder facer frente a situacións de extrema necesidade e pobreza teñen urxencia para as persoas demandantes, consideramos fundamental que se cumpla a Lei de Inclusión Social de Galiza e que se poña en marcha de inmediato a tramitación das axudas da Risga, dando cumprimento aos prazos que se establecen a este respecto. Por lo tanto, nós o que pedimos nesta moción, a proposta que elevamos, é instar a Xunta de Galicia a cumprir a Lei 10/2013 de 27 de novembro de Inclusión Social de Galicia, que no seu artigo 37 recolle como prazo para a resolución dunha solicitud de Risga 2 meses. En segundo lugar, instar a Xunta a incrementar a dotación de fondos no programa da Risga ante o importante incremento de persoas en situación de exclusión social. Por parte do Partido Popular, 6 minutos. É certo que non é difícil utilizar a situación das persoas en risco de exclusión social para facer oposición ao Goberno da Xunta de Galicia, pero tamén hai que dicir que entendemos que é éticamente moi cuestionable. Ese contexto de crise económica que vostede mencionaba, sen dúbida, provocou que se incrementase o número de persoas con risco de inclusión social. O Goberno da Xunta de Galicia, vostede é coñecedor, tamén fixo un incremento no orzamento destinado á inclusión. E son datos que lle podo dicir, se no ano 2010 se incrementaba un 7% o orzamento, no ano 2014 incrementouse ata acadar o 39,7%, un 21,4%, que supón 39,7 millóns de euros. Sigue sendo probablemente insuficiente e o gallá nos chegase ca 10ª parte, pero a situación económica é a que é, pero non se lle pode criticar á Xunta de Goberno de Galicia que non se incremente o presuposto. De feito, aínda recentemente, acaba de volver a facer unha ampliación de crédito en 2,6 millóns de euros, superando deste xeito os 42 millóns de euros. Datos que acreditan que se está facendo un esforzo importante para que as persoas que neste momento se encontran en situación de exclusión social teñan unha contestación. É certo que os prazos que establece a normativa, por moi cortos que sexan, para a persoa que espera, sempre se lle van a facer longos. Se o prazo que establece a lei son 2 meses, a persoa que acude
a tramitar esta solicitude e ten que esperar 15 días, serán eternos, porque estamos a falar de persoas que francamente o están a pasar mal. Pero iso non quere dicir que a institución este poñendo todos os medios ao seu alcance na tramitación destas axudas para que se cumpran os prazos e tamén para que a resposta sexa incluso inferior aos plazos que marca a lei. A min pareceme moi importante que esta corporación se sensibilice con estas situacións e pareceme moi importante que esta institución pida á Xunta de Galicia que cumpla máis rápido. Claro, a esta proposta creo que merece e invítolle a que reflexione ella engada que todas as administracións cumplan a normativa en materia de servicios sociais. O grupo que lle está a falar trouxo a esta corporación en multitude de ocasións un decreto de servicios sociais que esta corporación, declarada na insumisión, incumple de xeito reiterado e aínda encima con orgullo. Usuarios que tamén necesitan unha resposta da Administración. E amparándose nun proceso contencioso que me parece absolutamente defendible, o que está claro é que deixan de pagar un servicio que esa normativa lles impón pagar e, insisto, declarándose absolutamente na insumisión, afogan, asfixian as economías locales e non aportan a cantidade económica do SAF básico. Eu faigolle unha pregunta, señor Veiga ou ao señor presidente. Están vostedes dispostos de incluir a esta proposta un tercer punto en donde se explique claramente que todas as administracións deben de cumplir a normativa en servicios sociais? Ou é que vostedes analizan con detalle, que me parece moi ben, os retrasos, non incumplimentos, porque aquí están vostedes, primeiro, a ampliación da partida orzamentaria, creo que xa lle quedou claro que se fixo. Non sei se vostede quere que se faiga en maior cantidad, pero en todo caso sería razonable que fixera a aportación cuantificándoa e máis concreta, porque estuvenlle dicindo no ano 2014 os incrementos que se produciran, se lle parece insuficiente, cuantifíqueme a vostede e podemos estar dispostos a estudiala. No punto primeiro, di vostede que cumpra os prazos. Non estamos en condicións de decir que a Xunta de Galicia incumple de forma xenérica os plazos. É unha tramitación en donde inciden varias administracións, ademais do propio usuario, ten un papel moi importante os concellos e tamén a Xunta de Galicia. Nestes trámites, agora de analizar os retrasos ou o cumplimento áxil, teríamos que ir á casuística en concreto. Non é exento de coñecemento por todos nós de que son trámites que se necesita documentación, que se necesita hai informacións e informes por traballadores sociais, etcétera, que non podemos evitar e que son necesarios e que inciden varias partes. Afirmar con esta contundencia que o incumplimento, si existe en materia de plazos, se deriva exclusivamente da Xunta de Galicia, pois tampouco me parecería nin xusto, nin correcto, nin real, cos datos, polo menos, que nós estudiamos ou que temos enriba da mesa. Pero eu invito, dado que vostedes teñen unha sensibilidade en que as administracións cumplan en materia de servicios sociais, a que engada un punto 3, en donde esta institución se comprometa a cumplir a normativa de aplicación a servicios sociais, concretamente o decreto de servicios sociais. Esta primeira parte, nada máis. Moi ben, segundo turno, señor Veiga, 3 minutos. Eu, señora Candia, na primeira intervención, liñe textualmente o que dice o informe do Valedor do Pobo, que creo que é unha institución que todos os grupos políticos asumimos xa desde o primeiro momento e aceptamos os informes para ben e para mal. O informe o que dice é iso exclusivamente. E tamén lle mencionei o informe de Cáritas. Eu xa sei que eso provocou un sorpullido no Partido Popular cando Cáritas lles puxa a cara colorados a todos vostedes dicindo a situación que se estaba vivindo no Estado español e concretamente en Galiza. Xa digo, liñe única, exclusivamente, informes que están aí perfectamente testados, non nos estamos inventando nada.
pero, lóxicamente, vamos a facer nesta segunda intervención unha valoración deses informes e tamén, lóxicamente, lle vou contestar o que vostede dixo. En primeiro lugar, lle vou decir que esta institución non utiliza a naide e moito menos vamos utilizar a persoas en risco de exclusión social. Así que creo que non é de recibo esa frase. Esta institución non está utilizando a persoas en risco de exclusión social. Ao mellor fai vostede, nosotros, desde logo que non. Esta é unha institución seria e creo que o demostramos no ámbito do benestar social, tal como estamos traballando con máis de 25 asociacións do ámbito do benestar nesta provincia. Aí están os orzamentos para miralo e sabe vostede cantos cartos están levando esas asociacións. E sabe por qué? Porque na Xunta de Galiza, vostedes, o Partido Popular, retiráronlle moitísimas liñas de axuda suprimindo educadores sociales, traballadoras sociales. E gracias a esta institución, gracias á Diputación Provincial de Lugo, pois moitos non tuveron que pechar as portas para prestar eses servicios que a Xunta non presta. Así que, seriedade, señora Candia, moita seriedade. Nós non utilizamos a naide. Esta é unha institución seria e respetia. E, por outra banda, a respecto de que somos uns insumisos, que pretendemos ser uns insumisos, eu voulle dicir con quen somos insumisos. En este caso, o meu grupo, o Grupo Provincial, o Bloque Nacionalista Galego, creo que o deixamos bastante clariño sempre con quen somos insumisos. Nós somos insumisos coas políticas que levan vostedes. Somos insumisos, ou deberamos ser todos insumisos, a que se lle meteran cartos á banca. Fomos insumisos. Vostedes non foron insumisos. Cando este país estaba na peor situación, vostedes meteronlle cartos á banca, non? Para iso sí que tuveron axilidade. Para pagar as rendas de integración social, para iso non hai axilidade. E usted se pon en plan administrativo dicindo que si plazos e tal. Reformouse a Constitución da noite para a mañá para meterlle cartos á banca, para meterlle cartos ás eléctricas, e para meterlle cartos ás autovías de Madrid. A eso somos insumisos. E temos, usted, a Mariña, tamén sabe que levamos anos esperando pola autovía de Barreiros a San Cibrao. Aí sí que somos insumisos sempre. A ver se son vostedes. Moi ben. Segundo turno. 3 minutos máximo. Mire que me preocupa que reaccione así, porque despois teño que dicir cousas que sei que non lle vai gustar oír, e sabe, en campaña. E sabe que ese mensaje, ademais, a xente non lle gustou oír, que non confiaron en vostedes. Céntrese no que estamos debatindo. Mire, a institución é seria. Dudo máis da seriedade do equipo de goberno, que son os que financian cursos de risas e que lle pagan máis a algún concello por un curso de risoterapia que lle pagan a 4 xuntos para financiar a axuda no fogar. Eses son datos. E o resto son interpretacións demagóxicas que fai vostede que demostran precisamente que os usuarios do Risga pasan a un segundo lugar, porque que vostede fale da banca. Eu faigolle, polo menos, un recoñecemento. Reconoceu que usted é un insumiso e reconoceu que esta institución, a normativa, ignora e incúmplia cando non lle gusta. E isto, señor Veiga, sendo vicepresidente desta institución, como mínimo, sorprende. Porque que unha institución se vanaglorie e se congratule de non cumplir as leyes porque non lle gustan é moi perigoso, porque estamos nun Estado de Dereito. E ter, ademais, o atrevemento de traer aquí unha proposta dicíndolle á Xunta cumpla vostede máis rápido, porque, insisto, fíxenlle unha puntualización no incremento orzamentario, que non me citou absolutamente nada na súa intervención. Dixo que iba a seguir sendo insumiso e que os concellos desta provincia non lles iba a cumplir o decreto de servicios sociais e non iba a poñer a aportación económica mentres que apón para cursos de risa. Pero que lle digo máis, mire, a Xunta de Galicia sigue financiando os custos dos traballadores sociais. O que non financia os educadores familiares, que asumiron con moito esforzo os concellos de Galicia, ou de Lugo, porque o resto da situación de Galicia é moi distinta porque teñen unha deputación que non é insumisa. Pero sabe vostede cal foi o único concello desta provincia que rescindeu un contrato laboral con unha educadora familiar? Pois foi un concello gobernado por un homólogo seu, do Bloque Nacionalista Galego. Porque o resto, facendo un gran esforzo cos recursos propios, venceron e superaron a súa insumisión, porque priorizaron as necesidades dos usuarios do servicio de axuda no fogar. Entón, volvo e remato como empecé.
Se vostede abandona esa insumisión e acepta cumplir a normativa, porque vostede non é que cumpla tarde ou mal, é que non a cumple e encima presume deso, si rectifica e nesta propia moción incorpora un punto 3 dicindo que vostede, como vicepresidente, abandona a insumisión e cumple cos concellos da provincia de Lugo, terá o noso apoio. Senón, como tampouco foi quen de demostrarme que haxa un incumplimento da Xunta de Galicia, porque lle expliquei o procedimento, expliquei a complexidade, expliquei a necesidade de informes e as tres partes ten que ir rematando neste procedimento, como comprenderá, a marxen de falar da banca, que neste momento nada me importa, non foi quen de convencer que a súa proposta viña fundamentada máis alá de un titular como unha campaña electoral que xa rematou. Moi ben, último turno. Ten un minuto máis. Señora Candia, unha vez máis, non minta nin manipule. Referíme como insumiso ao BNG. Creo que queda claro. Senón que se repita a grabación. É o que fai sempre en todos os plenos. Pero intenta mentir e intenta manipular como en case todos os plenos. Referíme ao BNG. E o BNG é insumiso. Señora Candia, o BNG é insumiso. Insumiso ás súas políticas. A esas políticas que lles castigaron os cidadáns este domingo. Deben estar moi contentos. Deben estar moi contentos. Pois, unha vez que se debatiu suficientemente a moción, vamos a votar a proposta, perdón, de Goberno. Votos a favor, 13 votos a favor, votos en contra, 12 votos en contra, proposta aprobada. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 5, proposta do equipo de Goberno desta Deputación para exixir á Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia que incremente o número de camas operativas para os meses estivais. Gracias, señor presidente. Presentamos esta moción basicamente en rexeitamento histórico peche de camas que impón a Xunta de Galicia nos hospitais galegos para os meses estivais. 1.200 camas deixarán de estar operativas nos hospitais da comunidade, o dobre que no ano 2010. Cando foron 588. En Lugo pecharán 150 camas, 28 no Hospital Comarcal de Monforte, 92 no ULA e 30 no Hospital da Costa. Particularmente sorprendente é o elevado número de peches de camas na Mariña, toda vez que no verán moitos dos concellos mariñanos duplican ou mesmo triplican a súa población ante a chegada de turistas. Isto, ademais, está constatado porque o Partido Popular acaba de presentar unha moción que veremos a continuación, donde dice que na Mariña se triplica a población durante a época de verao, o cual non é que o diga o Partido Socialista, tamén o dice o Partido Popular. Pero, a pesar deso, do que teñen constatado e aclarado e o conocen, pois resulta que na Mariña aumenta o número de camas que se pechan durante o verán. É verdade que todos os veráns se fomenta o peche de camas en prol de eficacia de recursos, pero o machadazo da Consellería para este ano pon en claro risco a calidade asistencial dos Sergas, que xa non é de moita calidade despois destes 2 anos de goberno do señor Rajoy e tamén 2 anos de goberno do señor Feijóo, onde o deterioro da sanidade pública é claro e evidente e onde, ademais, ten que ser subsidiada e pagada polos propios usuarios, algo que antes non ocorría. Polo cual, parece evidente que a estrutura sociosanitaria de Galicia non puido cambiar tanto en 4 anos como para dobrar o número de camas pechadas no período estival, obtendo o mesmo grado de eficacia. Tamén é certo que a conselleira en días pasados dixo que ahora as camas non eran necesarias nos hospitales, que daba igual, que para iso xa temos a hospitalización na casa, que é o máis eficiente, o máis barato e o que mellor lle vai a este goberno. Ir e desviar tamén, de paso, non só para casa, senón para as entidades privadas. Unha vez máis, asistimos a un exercicio de engano por parte da Xunta de Galicia aos cidadáns. De novo, o Partido Popular, encabezado polo presidente Feijóo, volve a menosprezar a intelixencia dos cidadáns galegos, afirmando que o peche de camas e quirófanos non supón unha menor calidade asistencial. Pero esta política ten un claro beneficiario. Os únicos beneficiarios, obviamente, serán as entidades concertadas, xa que o peche desmesurado de camas esconde, baixo unha decisión aparentemente administrativa, unha volta de rosca máis do Partido Popular cara ao desmantelamento da sanidade galega de carácter público. Resulta evidente que se non se consigue satisfacer a demanda dos usuarios do Sergas debido ao desmesurado número de peche de camas,
os únicos beneficiados serán as entidades concertadas que verán como incrementan o seu volumen de negocio. Un dos obxectivos básicos do Partido Popular en todas e cada unha das actuacións desde que leva gobernando. Beneficiar o rico, beneficiar aquelas entidades privadas que teñen volumen de negocio, porque o obxectivo deles, os necesitados, os pobres, os que están sin recursos, obviamente nunca lle interesaron. A Xunta, ademais, con esta medida, ten outro claro obxectivo, que a pesar de que temos o Daliz da creación de emprego, que iba a susanar o emprego en 15 días, pero que o duplicou desde que está gobernando, pois renuncia a crear emprego. Esta é unha perversión que se suma a esa errática política encuberta levada a cabo tanto dos gobernos de Mariano Rajoy como de Feijóo, como dixen antes, de non contratar persoal para suplir o aumento de permisos vacacionais dos profesionais sanitarios. Así, ademais de infrautilizar un servicio básico para a cidadanía, como é o acceso á sanidade, a Xunta renuncia á creación de emprego. Eu creo que os cidadáns, desde logo, contemplamos como de forma perplexa como a pesar de que as listas de espera aumentan día a día e están disparadas, que xa nin as publican, que é outra das cualidades que ten o Partido Popular en todas as estadísticas que se veñan publicando e que van suprimindo para que a xente non se entere e manipulalos a través daqueles medios de comunicación afines, o goberno de Feijóo pois aumenta, incrementa máis o peche de camas no verán, que se van a sumar os recortes no personal dos centros de saúde e dos hospitais por mor das baixas que non se cubren, porque ao final parece ser que en este país non hai profesionales suficientes para cubrir as baixas durante a época de verao e a pesar nalgúnas zonas desos incrementos. Pero, bueno, é unha máis das múltiples incongruencias e da múltiple engaño masivo a que sostén o Partido Popular aos cidadáns. Por eso, non lle pedimos que non supriman algunha cama, pedímoslle que volvan a avaliar a necesidade de unidades, camas e persoal para a estrutura organizativa de xestión encargada en Lugo, Cervo e Monforte, tendo en conta criterios asociados á época estival, como é ese aumento de población que ustedes mesmos tamén recoñecen e que discutiremos a continuación. E que, nesa luita que levan contra o paro, despiadada, onde, obviamente, foi tan contundente que duplicaron o número de parados neste país, pois contraten persoal sanitario profesional para suplir aos profesionales que collen as vacacións e tamén, así de paso, evitar que moitos teñan que emigrar a países estranxeiros a facer un traballo medianamente digno. Nada máis e moitas gracias. Moi ben. Segundo, perdón, señor Pensado, 6 minutos máximo. Sí, señor presidente. Dúas cousas de principio. Nos entendemos, señoría, que é imposible dicirlle que sí a esta iniciativa, porque, en primer lugar, entendemos que ten unha falta absoluta de rigor en cuanto a súa parte expositiva e non resuelve absolutamente nada na súa parte dispositiva. Digo que ten falta de rigor por ser educado e non dicir que falta quasi absolutamente a verdade na súa parte expositiva. Señoría, Einstein decía que solo en los momentos de crisis la imaginación supera al conocimiento. Sinceramente, eu sei que liu eso, non é de vostedes a iniciativa, porque carece de picante político, pero usted leíuna e en realidade non sabe moi ben de que vai o Belén. Vou a ver se son capaz de ilustrarle un poquinho. Pero antes de nada, dicirlle aos gallegos e aos lucenses que poden estar tranquilos. Decía, señorías, de que na súa parte dispositiva non ten rigor, porque no ano 2004 ou 2009, pánvesme vostedes cantas camas se supriron. De 800 a 1000. Saben quen gobernaba? O bipartito. E saben outra cousa? Non existía o ULA. Do 2004 ao 2009, señoría. Bipartito de 800 a 1000 camas. Segunda aseveración que lle fago. Fixo un fincapé tremendo en que o Partido Popular, privatizando a sanidade e intentando desmantelala tal e cual, as compañías privadas é o que quere favorecer agora no verano.
época do bipartito, aumentaron os convenios cas compañías privadas un 44%. Época do señor Feijóo, o desmantelador, baixaron un 11%. Terceira aseveración. Fala a súa señoría tamén da parte dispositiva que lista de esperas para que se vai a falar delas. Si total xa non damos nin os datos, señoría, un pouquiño máis de imaginación, pero tamén un pouquiño de preocupación, e o que dice a súa compañeira Pilar García Porto, de que traballe usted tamén un pouquiño máis ou que lle fai estas iniciativas. Mire, as publicacións están todas na página web da Consellería. Si vostede quere ver as deste trimestre, vai á página web e colla a fecha do 31 de marzo deste ano. E aí lle dirá datos tan relevantes como toda a cantidad. Eu, si quere, podo llos dar, pero vamos, están aí, podo llos dar. Mire, Hospital Ser Alcalde, neste momento, tempo medio de espera en días para intervencións quirúrgicas, 45,4 días. Total de pacientes, 1.900. Hospital da Costa, total de pacientes, 722. Espera, 62 días. Hospital de Monforte, 216. Espera, 42. Consultas no hospital. Hospital de Lugo, neste momento, 11.000 consultas. Estancia, o sea, espera, 34 días. Hospital da Costa, 3.000 e pico, 42 días. E Hospital de Monforte, 2.000 e pico. Estes datos nos invento eu, tenos vostedes nesa página web. E, por terceiro, señoría, decirlle que podemos estar tranquilos, tanto os lucenses como os galegos. Non o digo eu, dino os datos estadísticos. A miña compañeira Elena, que ademais utiliza sempre a mesma farse, non, de que o que é medible non é interpretable, é certo, o 52% dos usuarios galegos en atención primaria ou teñen a consulta o mismo día que a piden ou ao día seguinte. Rexións tan avanzadas como Cataluña e Andalucía a veces pasan solamente un 17%. A veces pasan 10 días solamente para que pasen polo médico de atención primaria. Situacións, por exemplo, de receta electrónica, tanto en especialistas como médicos de atención primaria, como en farmacia hospitalaria, señoría, o 100%. No resto das comunidades, prácticamente en algunha nada e en outras non xa chega ao 42%. Falaba a súa señoría do desmantelamento e que agora que dixera a conselleira de que non facían falta camas. Mire, señoría, o que dixe a conselleira e tamén está nas hemerotecas é que o recurso cama para nada marca actualmente nas circunstancias actuales o que é o grado de eficiencia dunha sanidade preciada. E por qué? Porque neste momento, curiosamente, e por primeira vez, superas as intervencións ambulatorias quirúrgicas as que se fan nos hospitales. Por primeira vez, e esa é a mala sanidade que vostede dice, é dicir, vostede vai operar, opérano e vai para a súa casa. Quédalle medio minuto. Non, señor presidente, para seguir falando do mismo, das maldades que dice o señor Martínez sobre a sanidade galega e ou das bondades. Pero, en todo caso, remato, señor presidente, dicéndolle que tan mala sanidade non debemos ter cando afortunadamente os gallegos conservan a memoria e maioritariamente fixeron antonte o que tiveron que facer. Non estaban desmemoriados, deben ter boa sanidade. Gracias, señor presidente. Moi ben, moitas gracias. Segundo turno, 3 minutos, señor Martínez. Gracias, señor presidente. Yo veo al Partido Popular satisfecho, los veo contentos, pero a verdade é que non os vexo nada convencidos. Solo teñen que pegar un paseo por Cataluña, Extremadura, Andalucía, País Vasco e miren os resultados. Probablemente nosotros asumimos os malos resultados, e xa o dixo o noso representante, vamos ter un congreso extraordinario. Pero ustedes, quizás estemos como Titanic, pero ustedes están como Costa Concordia. Poden seguir así felices. E agora, centrándonos no tema, eu quería pasarlle un panfleto desos que mandan cando ganan as eleccións que se llama La verdad de la sanidad. Eu recomendaba aquí reformas garantía de futuro que mandaron ustedes ao pouco de ganar as eleccións. Podía non leer, porque, mire, el Gobierno del Partido Popular ha cumplido su compromiso de no imponer el copago sanitario, que es cierto. No, aquí no hay copago. Es una reforma para la cohesión porque garantiza la igualdad de acceso a la sanidad.
totalmente de acuerdo. Es una reforma justa porque más quien más tiene y menos o nada el que menos tiene. O sea, todo esto que ustedes decían, na realidade, todo mentira. Mire a hemeroteca e repaso porque probablemente o queimaran ou o tiraran. Pero mire, a verdade é que desde o ano 82 e da mãos dos socialistas en este país construíse un sistema de educación, de saúde que non tiña nada que envidiar aos mellores de Europa en calidad, tecnología, profesionalidade dos funcionarios que o facían andar todos os días. Este sistema, que se creou nese ano por un goberno socialista, están o desmantelando ustedes día a día, igual que fixo un goberno conservador en Gran Bretaña fai tempo. É certo que todavía non estamos nos niveles de miseria que se respira, por exemplo, nas salas comunes dos hospitales ingleses, pero esa é a realidade. Hacia aí vamos da súa mão. E centrándonos na moción, aparte das formas capciosas que utiliza o portavoz, que nos dá datos, pero que na realidade ocultan, porque as estadísticas non son públicas e están manipuladas, esa falta de rigor eu non sei de onde ven, porque os datos danos ustedes e as camas as pechan ustedes. E o número o dan ustedes. E só hai que mirar as que se cerraban fai 4 anos e as que cerran ora ustedes. Eu non sei se nas súas matemáticas 280 son máis que 1.500, pero, bueno, probablemente sea así. Mire, ustedes, aparte de que isto é unha operación ideolóxica, eso está claro, que ustedes comparten, e hoxe les dixen alguna vez que teño satisfacción mezquina que se a ustedes les vale este sistema de salud, a nós tamén, porque ustedes tamén van a sufrir. As súas familias van ter que pagar o pago. O peche de camas tamén o vai a sufrir as súas familias. Pero se ustedes están contentos, obviamente, eu non os vou a rebatir. Sigan por esa vía. Nos trataremos de aguantar, e se algún día volvemos ao goberno, que espero que sí, trataremos de todo eso que ustedes destruíron, de volverlo a facer. Pero que, mira, que aparte ustedes son os cobardes, porque a conselleira, o representante do PP no Parlamento, dixo que iso era por culpa dos sindicatos. Ustedes, outra da característica que teñen, é que cando toman medidas non son capaces de asumilas. Sempre lle botan a culpa a outros, sea os sindicatos, a Zapatero e a Herencia. Pero a realidade é que deterioran a sanidade pública para favorecer un negocio privado que fan a costa do sufrimento e o calvario dos máis necesitados. Porque aquí pechan o 100% de geriatría, que obviamente Lugo é unha provincia que non ten unha población envellecida, entón é lóxico que se peche geriatría no Brao, pero que durante todo o ano, menos ese mes que pechan, resulta que ten un 100% de ocupación no día a día. Explíqueme, e podíamos seguir falando de máis cousas, como esa creación, obviamente, do hospital na casa, que é toda unha originalidade. Que as camas no hospital non son necesarios, que utilicen as das casas que salen máis baratos. Nada máis e moitas gracias. Segundo turno, 3 minutos, señor Pensado. Sí, señor presidente, 4 pinceladas nada máis, porque o señor Martínez e máis eu é moi difícil que nos convezcamos un ao outro. En todo caso, non me fale de Andalucía ou Extremadura, tamén me podía falar de Becerrea ou Palas de Rei. Me entende? Falando de política. Aquí non se contenta o que non quere, nós non estamos satisfeitos, pero un pouquiño máis que vostedes, sí. Porque se extrapolamos un pouco as cousiñas, vostede iba ao paro neste momento. E a señora Elena Cándido estaría ali sentada, me entende? Por tanto, nós non fomos os que extrapolamos os resultados, foron outros que dixeron que, bueno, que o gran perdedor en Galicia fora o Partido Popular. Fenomenal. Pois mire, se fomos os grandes perdedores, que serían vostedes? Eu non o entendo. En todo caso, xa mo explicará vostede que ainda lle quedou un turno para dicirme como está. Mire, a mí non me fale vostede de sanidade. De sanidade me fale. Unha que a levo ejercendo casi 40 anos. E a segunda que estou nun sitio en donde precisamente pertenece a Universal, que é o Camiño de Santiago. Me entende? E no Camiño de Santiago pasa todo tipo de personas. E falan de todo, incluído da sanidade. E non lle oín a naide que criticar a sanidade española. E ven desde Roncesvalles este aquí. E dice vostede que a hemos desmantelado, que ustedes foron os fenómenos e tal. Si, señor, eu non discuto a universalidade da sanidade española. Non le discuto, porque sería entonces un incongruente. Pero sí discuto a xestión que vostedes fixeron fai 5, 6, 7 anos sobre a sanidade universal. Vostedes souberon a punto de facer estoupar o sistema. E cando se chegou aquí a gobernar un gallego, atopouse coa deuda que superaba os 25.000 millóns de pesetas, de euros, de alguna maneira había que intentar neutralizala, ou si non nos cargábamos el sistema. E iso usted sabio de sobra.
Me entende? O que pasa que é moi difícil reconocelo. Nós creo que se pagamos o peaje que tiñamos que pagar. Porque nós sí que lle botamos imaginación á crisis, máis que conocemento. Pero dela había que salir. Parece-nos que estamos empezando a salir. Outros todavía creen que estamos na Champions League. Por certo que ganou o Real Madrid, pero eso é outro cantar. Señoría, remato. Unha sanidade tal e como se está neste momento instalando en Galicia e que as camas non desaparecen físicamente, siguen estando nos hospitales. Eu non lle quixera recordar a vostede o que sucediu, perdone, non lle quixera recordar, vostede pode se rir, o que sucediu en Angrois. En pleno verano, hubo algún problema sanitario, señorías? As camas que non estaban disponibles puxéronse a disponibilidade. Hubo algún problema cando foi a gripe aviar que sucediu en Galicia tamén en pleno verano? Hubo algún problema? E mire, non me fale vostede das patoloxías de verán ou de patoloxías de inverno. Indiscutiblemente, prácticamente un 50% baixan. E na costa é certo, triplícase a poboación, é certo. Pero quen actúa en realidade son a atención primaria e moito menos especializada, señorías. Llámese gastroenteritis, etc. Porque os accidentes non é a Seguridade Social o que se encarga deles, que tamén, cando lles toca, pero aí é onde as compañías, precisamente, polos pactos que elas teñen e polos seguros que elas teñen. Pero non, desde logo, por culpa da Xunta de Galicia. Gracias, presidente. Gracias. Para rematar, ten vostede o último turno. Tuvemos unha exposición desas análisis torticeros que fai o Partido Popular, porque o colmo xa é que desaparecerán as camas. Está, apaga e vámonos. De patoloxías, obviamente, con usted non podo discutir, que eu son un mero usuario que procuro utilizar o menos posible. Mire, díceme usted que con estos datos estaría a señora Candia na Diputación. Pois moi bien, pero nos probablemente... Sí, dixo, bueno. Pero probablemente nosotros estuéramos no goberno da Xunta e no goberno do Estado. Analice todo, hombre. Cando tome datos, analíceos. E en BCRA estaríamos na mesma situación que estamos ahora, gobernando o Partido Socialista porque habría un pacto co Bloque ou con AGE. Na mesma situación que ahora, quer dizer que non cambiou nada. Relájese, tranquilícese e analicen os datos todos, non só os que lles interesan, non sean tortuceros, non manipule, non tergiversen que se lles dá, obviamente, moi ben. Engañar e a mentira, eso desde que a guerra de Irak fixérono sistemáticamente no goberno. O sea que non se preocupe, xa imaginación a crisis. Ustedes o que lle votaron foi a Mao. Nosotros non estamos contentos, ya lo dijimos. Contentos ustedes, sigan así. Hai que ir rematando. Ustedes non votaron imaginación a crisis, dice. Ustedes o que lle votaron foi a carteira ao mal dos cidadáns, ao bolsillo dos cidadáns. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, pois a votar. Veña, que ten que dicir o Pleno sobre esta proposta, última proposta do Goberno? Votos a favor? 13 votos a favor, votos en contra, 12 votos en contra, proposta aprobada. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 6, moción do Grupo Provincial Popular relativa a mellora dos accesos ás playas de Barreiros e ás catedrais. Particular, quen vai a... Sí, 6 minutos máximo, doña Elena. Sí. En coherencia absolutamente co que se expuxo no punto anterior, os municipios da Mariña, como decía o voceiro do Partido Socialista, triplican a poboación en época estival. En momentos puntuales, incluso que eu creo que se supera ese porcentaxe. As nosas praias constituyen un dos principales atractivos turísticos da nosa provincia e todos somos coñecedores que en época estival, en algún outro momento vacacional, as playas das catedrais, as playas de Barreiros e as de Ribadeo son un referente que fai que se acheguen multitude de persoas. A existencia de infraestructuras viarias de calidade xa non só polo impacto visual, tamén pola seguridade, pola comodidade, porque evidentemente unhas boas infraestructuras incentivan o acercamento, pero mellora a estancia dos nosos visitantes nesas zonas, pois son unha necesidade. Son unha necesidade e calquera persoa que poida dar un paseo
invito a que o explique, senón o veciño desa localidade, por as vías provinciais que serven de enlace ás principais praias da nosa mariña, pois, sen dúbida, son máis propias do tercer mundo que do siglo que nos tocou vivir. Hai uns accesos en mal estado, un firme en mal estado. O que sí hai é señalización. De feito, en algunhas carreteras, como houve un esforzo na señalización, non precisamente nos que alertan perigo de animais soltos, que de feito eso devén en pago de sentencias. Pero a dos puntos kilométricos é curioso, podría enseñarlle multitude de fotos en donde se ve perfectamente a sinalización anterior e ao lado a sinalización nova. Había que cambiar siñais incluso ali onde non se necesitaban. Eso debe ser o único que está ben, porque depois o resto, é o máis importante porque afecta directamente á seguridade dos usuarios da vía, firme, pintada das carreteras, beirarrúas que xa non existen, pois son absolutamente obsoletos nun estado de mantemento moi incorrecto e que non se adecúan ás necesidades. Cal é a proposta que trae aquí o Partido Popular a que se suman os concellos afectados? Bueno, de Ribadeo non lle pareceu prioritario. Sempre se acorda das catedrais cando ten que facer política con elas e facer crítica á Xunta de Galicia. Cando hai que pedirlle á Deputación que arregle a carretera que accede á Praia das Catedrais, eso pasa a un segundo plano. Pero, bueno, xa terá tempo a posicionarse en Barreiros en setembro, porque é probable que para este verán non teñamos unha solución. Cal é a nosa proposta de acordo? Que esta Deputación Provincial realice as actuacións necesarias dirixidas a mellorar os accesos ás praias do litoral de Barreiros e Ribadeo, e que o proxecto que promova esta institución, dirixido a garantir unha mellora nos accesos ás praias de Barreiros e de Ribadeo, reúna as condicións requeridas tanto para asegurar o desconxestionamento do tráfico como para salvaguardar a integridade dos peóns. Refírome a iso, a que coloquen beirarrúas que, sin dúbida, nas épocas de verán son de moita utilidade e, dende logo, para garantizar a seguridade dos peóns. Esta é a nosa petición. Non llevamos a concretar nada máis, nin llevamos a decir que retome proxectos que atopou, nin llevamos a explicar se tiñan gasto ou non tiñas, porque creo que estamos nunha área da súa exclusiva competencia, nunha vía da súa exclusiva titularidade e nun estado de abandono absolutamente obxectivo. Non é cuestión de matices nin de valoracións alterando a realidade. Só cun paseo por a zona da nosa mariña descubre que o estado das vías provinciais son penosas. Eso, ademais, proxecta unha imaxe moi negativa desta institución aos visitantes que proceden de outras provincias e de outros lugares do Estado español ou incluso do estranxeiro. Entón, é evidente a necesidade, como pode comprobar na redacción da proposta, faise de xeito absolutamente constructivo, sen ningún tipo de acritude, e penso que é unha deuda que teñen vostedes cos usuarios, que tampouco hai que esquecelo, os que viven ali, os 365 días do ano, e que sufren as fochancas e que sufren os estreitecementos que teñen estas vías e os problemas de seguridade que conlevan. Invitámolos a cumplir ca Mariña, invitámolos a corrixir unhas deficiencias e, como aquí non lle poderán botar a culpa á Xunta nin ao Goberno do Estado, porque é unha vía exclusivamente provincial, somente vostedes teñen a capacidade para resolver o que nós entendemos que é un problema. Pero non só entende o Partido Popular. Tamén o invito a que agora que se aproxima o Brao, o primer fin de semana que teña vostede libre, se acerque aos nosos visitantes e aos nosos turistas e faiga unha enquisa ali, na rúa, e pregunte que lle parecen os accesos que teñen as nosas playas nestes dous concellos. Sen dúbida, sabe como a min que hai unha deuda con eses concellos. E sabe como a min que vostede herdou un proxecto que evidenciaba unha necesidade. O presidente constanos que está niso. O mellor vostede non o sabe, pero constanos que fixo algunha xestión porque o que é evidente... Ten que ir rematando, señora Candia. Estaba ben, que así limitaríamonos... Sí.
pois eu creo que non hai moito máis que decir. Ten unha deuda con eses concellos, as vías están en moi mal estado, faiga ese proxecto ou faiga outro, pero de xeito urxente e antes de que abandone esta institución, que levan 8 anos, casi 7 anos e pico no goberno, creo que deberían invertir en Barreiros, en Ribadeo, polos veciños deses concellos, pero tamén pola imaxe que se levan os visitantes das nosas praias fundamentalmente. Por parte do venegado señor Veiga. Señora Candia, efectivamente vimos como en días pasados o Partido Popular daba unha roda de prensa presentando esta iniciativa no Concello de Barreiros, na estrada que vai ás catedrais, non? E a min sorprendeume porque levo un tempo aquí como deputado provincial e había un famoso plan do Partido Popular, que el plan creo que era de 50 millóns de euros, que Francisco Cacharro Pardo deixara, pero era curioso aquel plan, aquela consignación, claro, non debía conocer moi ben o terreno, non deixaba consignados cartos para a expropiación. E claro, en Barreiros non se sabía o que iban valer os terrenos. En Barreiros estamos eternamente co plan xeral, non son capaces de facelo o Partido Popular, ou non lles interesa probablemente, non? E entón, pois claro, en Barreiros variaría moito o valor dos terrenos dependendo se foran rústicos, urbanos ou urbanizables. E se hai que facer unha ampliación dunha rede viaria, pois se é non só urbanizable, bueno, pois usted que é de dereito coñecerá a legislación urbanística ao respecto, sabe que cargas tenen que soportar pois as institucións públicas ou as cargas que tenen que soportar os que desenvolven ese suelo urbanizable, non? E precisamente falamos de urbanismo en Barreiros. Claro que probablemente non esteñan ao mellor no ótimo estado as vías provinciais en Barreiros, do mesmo xeito que no Concello de Barreiros, pois o que é a rede viaria local, competencia do Concello, eu creo que é da peorciña que hai en toda a Mariña. Curiosamente, onte estivemos pleno en Barreiros, compañeiros seus do Partido Popular, onde goberna desde hai máis de 25 anos por maioría absoluta, un concello de 3.000 habitantes que estamos endeudados polo Partido Popular en 2,5 millóns de euros, ni máis ni menos, 2,5 millóns de euros, e non lle chegan os 10 anos do plan de axuste e ainda nos vamos a outros 20 anos, co cal non haberá ningunha inversión máis en Barreiros, salvo que veñan de outras institucións neses anos. Digo isto para exemplificar a forma de gobernar do Partido Popular en Barreiros, porque o líder desa, o anfitrión desa roda de prensa era o alcalde de Barreiros, non? Que como a vostede e como a todos do Partido Popular, pois mira a palla no ollo alleo e non mira o que ten na casa, e o que ten na casa o Partido Popular en Barreiros, desde logo que é de auténtica vergonza. Xa digo, sí que había un plan xa cando se marchou o señor Cacharro feito in extremis, pero desde logo que non deixou consignado ningún céntimo para as expropiacións. E, desde logo, que o que proponen ustedes, neste caso, eu volvería a decir o mismo que dixera xa cando saliu aquel plan, o plan dos 50 millóns famosos, que apuren o Partido Popular en Barreiros, apuren o Partido Popular a facer o plan xeral, porque aí pois haberá que contemplar un novo trazado viario, a ver cales quedan obsoletas, se ten que pasar polo mesmo sitio ou non. Iso é o que ten que decidir o Concello de Barreiros, ni máis ni menos. Pero parece que o Concello de Barreiros, interés de facer o plan xeral, ningún, despois da vergonzosa desfeita que provocaron no noso Concello o Partido Popular e os seus intereses urbanísticos. Moitas gracias. Por parte do Partido Socialista, 6 minutos máximo. Gracias, señor presidente. Vamos a falar de coherencia. Coherencia é iso, que as camas péchanse porque triplica a población, e hai que aumentar os kilómetros porque e a mellorar as carreteras porque tamén se triplica. O sea, eu non sei que é máis importante, porque podo lle dicir que a pesar desos problemas que ten usted de pago de accidentes, todo eso, olvídese que é o 0,0006 dos recursos que gana a xente. Porque as carreteras, en xeral, desde que estamos nós, están moito mellor
que usted, que cando as tiñan ustedes. Moito... Bueno, a carretera neste caso que usted dice... Bueno, A ver, que habrá turno para todos. Habrá turno para todos. Veña, continúe. home, déjenlos que se relajen e disfruten. Unha alegría teñen que ter. Mire, por favor. Primeiro xa, Espere, voulle facer un descuento como da final da Champions. 30 segundos, veña. A falta de coherencia xa se empeza a demostrar aí. A parte que temos bueno, como paso previo tamén, levo 7 anos e espero seguir máis no goberno da Diputación. Iso é a miña aspiración. Despois a xente dirá o que teña que dicir, o sea, que relájese, que falta un ano e xa veremos o que hai. Pero mire, o que demostra esta moción de ustedes é que, a pesar de ser usted a Mariña, ten un desconocimiento total e absoluto de como están as carreteras en Barreiros e nas catedrales. Porque usted dícenos que arreglemos a carretera de acceso ás catedrales, a pesar de que desconoce que o acceso á Playa das Catedrales cambiou, porque ahora cédese directamente desde a autovía, e nos aí colaboramos, pedimos permisos, autorizacións, e outra información que usted debía saber, que hai unha empresa que é de Mondoñedo que fixo o acondicionamento e mellora da carretera provincial 0610 Altar Reinando os Castros para acceso ás catedrales con un importe superior aos 500.000 euros. Eu non sei se se enterou, se pasou por ali, pero mire, en Ribadeo o acceso ás catedrales está totalmente feito con aglomerado en quente, señalización horizontal e vertical e con todas as medidas de seguridade imposibles nunha carretera provincial de lujo. De lujo. Que ten a Palla das Catedrales e outros problemas que terá que solucionar e nos ofrecemos a colaboración de aparcamentos, accesos, etc., onde que estará que estar fomento a través de costas, onde estará a Xunta a través da aportación e axuda económica para facer os aparcamentos, onde deberá de estar a Diputación, que xa nos ofrecemos, e onde pode estar e debe de estar o Concello. Esa é a primeira parte, desconocimiento total. Usted, a Playa das Catedrales, debe unha ver en fotografía a pesar de ver na Mariña, porque esa é a realidad, salvo que queira que non o pon na moción que fagamos unha carretera nova ou unha autovía, que tamén o pode plantear. Pero ao mesmo tempo sería bon que lle planteara ao señor Rajoy si nos pode dar o 50% que nos quitou do POS. Porque ustedes, desde que están no goberno, cercenaron todos e cada un dos ingresos que viñan do goberno central e da Xunta para esta institución. De paso, podíalle pedir que non os quiten, porque nós seguimos dedicando unha cantidad inxente de recursos. É verdad que, debido á crisis, a mitad que tiñan ustedes. E ustedes, se collen o histórico, que xa lle ofrecín outro día, daqui, vean que cando nos chegamos ao goberno tiñan menos de 300 kilómetros de aglomerado en quente. Hoxe hai máis de 1.200. Multiplicamos por 4 a seguridade nas carreteras desa provincia. Mire, na de Barreiros, é certo que ten un firme antigo, o firme que nos deixaron ustedes, que nosotros todos os anos reparamos e actuamos e señalizamos. Polo menos hai dúas cousas que me reconoce. Nos dá, e doi as gracias, que reconozca que as carreteras están ben señalizadas. Tamén é certo que gastamos 2 millóns de euros nelas, porque antes tiña un accidente unha persona, e iso que ustedes está contenta de que lle ganen a Diputación, que leva unha alegría cada vez que alguén lle gana, e se ten dereito nos pagamos sin problema ningún, e vámoslo seguir facendo, e polo menos sabe onde está, que cando estaban ustedes non sabían nin de quen era a carretera. E despois a preocupación pola imaxe negativa de as carreteras da provincia de Lugo. Agradezco yo profundamente e de todo o corazón. Porque, a verdade, sin esa solidaridade non sei que faría. Pero teño que reconocer tamén que o 90% das iniciativas súas, non sei, ten fijación con vías e obras ou cas carreteras, sen única e exclusivamente das carreteras da Diputación, que non se preocupe, gozan de boa salud. E pois dice que non me vai repetir a herencia recibida. Pois aquí debía de nombrar a herencia recibida, hombre. Porque ustedes, é certo, xa yo dixo aí o portavoz do Bloque, deixáronos 50 millóns de euros en obras, sin un solo euro, e 10 millóns en futuras expropiacións, porque me imagino que sin esta carretera quera ampliar e facer un paseo peonil, hoxe o señor Mato está bailón. Sí, continúe que... Atende, se queren meter e facer esas beiras rúas que ustedes piden, resulta que tamén hai que pagalas, habrá que expropiar os terrenos e pagar esos veciños. E ainda, recórdolle que ainda temos algunha desas obras dos 50 millóns que decidimos facer, estamos esperando que desde que entraron ustedes no xurado de expropiacións de Galicia, ralentizouse o ritmo de tal maneira que, para que salga unha expropiación
de Santiago para aquí aprobada, pois temos que facerlle un ofrendo ao santo. Porque, repito, ainda estamos esperando que ustedes, desde que entraron, mire o ritmo, non lle vou dicir agora aquí, o ritmo que tiñamos nosotros cando se resolvían expedientes e o ritmo que teñen ustedes, que ademais hai moitas menos expropiacións e moitos menos recursos planteados, pero a pesar disso son máis lentos. Andan cambiando os titulares, os responsables, en función non sei de que intereses políticos ou personales, porque tamén parece ser que eso se utiliza para colocar afines ao Partido Popular e etc. Ten que ir rematando. Teñen que tomar medidas e xa iniciaremos e estudiaremos isto. Deixo o segundo turno a ver que me dice e contestarei yo no seguinte a mesma deferencia que tuve hasta ahora. Moitas gracias. Nada máis e moitas gracias. Segundo turno, 3 minutos máximo. Mire, vamos a ver. Voulle dar varios datos. Preocúpame fundamentalmente que o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, vicepresidente desta institución, se percate que as carreteras que van ás praias de Barreiros están en mal estado porque o Partido Popular foi a dar unha rolda de prensa. Iso, ademais de demostrar e ratificar unha vez máis a intelixencia dos veciños de Barreiros, que queda moi evidente nesta proposta, porque hai que ter valor votar en contra, que parece que ser o que vai facer, a que a Diputación realiza actuacións necesarias dirixidas a mellorar os accesos ás praias do litoral de Barreiros, que a maiores me recoñeceu que estaban en mal estado. Debeunos ver a raíz de que salimos nosotros na foto. Dito isto, o maior respeto, lealtade e legitimidade ao alcalde de Barreiros, que en todos eses anos dice vostede que o alixen os veciños, sobre todo polos seus acertos, supoño, porque se o fixera como vostede di non o alixirían. A partir de aí, compre centrarme na brillante exposición do voceiro do Partido Socialista, porque seguro que cando remate a miña etapa nesta institución estarei eternamente agradecida, porque vostede enseñoume sempre o que non se debe facer. É un claro exemplo dos errores constantes, das subidas de tono injustificadas, da falta de documentación nos asuntos que trae o Pleno, incluso na súa área, e das faltas de respeto hasta o personal desta institución. Porque, mire, que ese plan dos 50 millóns tiña orzamento non o dizo o Partido Popular. Nas propias actas da Xunta de Goberno, nos propios informes de intervención, autorizan o gasto, señor Martínez. E vostede, que daquela decía que traballaba moito, que traballaría daquela, porque agora que a responsabilidade de goberno chegalle ben, tería que supervisar que o informe de intervención e os informes que se firmaban en Xunta de Goberno en donde se autorizaba o gasto é porque había o diñeiro económico para autorizalo e había partida orzamentaria para facelo, porque se non fora así, vostede tuvo que haber denunciado. Aquí, donde hai actas, donde hai documentos, as súas palabras que son máis ou menos amenas, a veces son, como mínimo, difíciles de escoitar polos faltosas que suelen ser, aquí queda evidenciado a súa falta de verdad. Pero ese proxecto non lle gustou, porque, mire, é tan absurdo que recura a un plan de hai 7 anos, leva vostede 7 anos esta institución gobernada polo partido que vostede representa. En ese concello non fixo nada. E coñezo a intervención que se fixo no Castro. Vostede non aglomera carreteras, vostede aglomera carriles, deixa un carril solo. Cando ven un camión e un coche teñen que apartar por Arcén. Por certo, Arcén que non hai, e beira a rúa que nin está nin se lle espera. Esa é a súa xestión en obras, señor Martínez. En Barreiros, como goberno Partido Popular, non só non arregla a carretera, sino que non visita as playas. E aí quen perde a vostede, porque aquel é un paraíso natural. Moi ben, pois segundo turno para o señor Veiga. Despois se quere remato o señor Mato. Moi ben, segundo turno. Señor Veiga, 3 minutos. Independentemente do estado da rede viaria, lóxicamente, a rede viaria, ningunha rede viaria está ao 100% nunca. Claro que hai que ir facendo esos arranxos. Non falemos en Barreiros da estrada Reme-Vilamar. Estrada Reme-Vilamar, 21 kilómetros, a que conecta Ribadeo e Barreiros polo interior, que pertenece á Xunta de Galicia, con varios accidentes,
e donde o señor Agustín Hernández, ao principio desta legislatura, anunciou xunto co alcalde de Barreiros máis de 500.000 euros po arranxo desa estrada. Ata hoxe estamos esperando, e hai datos aí dos accidentes que se producen na zona chamada Cubelas, según se pasa ao Concello de Barreiros e se entra en Ribadeo, que vostede debe coñecer que tamén é da zona, non? Digo que todas as redes viarias son difíciles de manter, desde logo. Ahora, facer un cabalo de batalla co tema da vía litoral, despois do que lle acaba de explicar o delegado de obras do plan dos 50 millóns, eu creo que vai quedar en ridículo, señora Candia, se sigue defendendo eso. Sobre as catedrais, vostede seguro que sabe canto tiña prometido o Partido Popular a través de costas para os aparcamentos. Falábanse de máis de 2 millóns de euros, 2 millóns e medio de euros ou 3 millóns de euros. Nunca máis se soupo nada. Do mesmo xeito que estaba precisamente a vicepresidenta na mesma reunión co alcalde de Ribadeo e co delegado de Costas cando se dixo eso, e había representantes tamén do Partido Popular, nunha reunión con luce e taquígrafos. Non nos estamos inventando nada. E falar das catedrais, vostedes que votaron aquí en contra da moción de declarar parque natural, se las trae, E máxime cando ahora mesmo é monumento natural e non fan nada das competencias que tenen a través do monumento natural para botarlle unha mão ao Concello de Ribadeo, desde a Xunta tamén, porque o apoio da Xunta ao Concello de Ribadeo por ser do BNG xa sabemos cal é. Entonces, seriedade, señora Candia, non veñan aquí de cachondeo, non veñan aquí de cachondeo, por favor, E ese señor que cala a boca que teño uso da palabra. Aquel señor que cala a boca que está no uso da palabra. Por favor, que non levanta así o brazo, hombre, que non levanta así o brazo. Por favor. Que é moi dado levantar o brazo así. Por favor, por favor, manteñan a orden, home, que non hai que, non se ten por que perder a cuestión. Bueno, pois que estén. Vamos a rematar con bon tono, veña. Que pois ainda mellor fago é unha reflexión presidencial sobre isto. Veña, moitas gracias. Veña, rematemos. Bueno, pois para rematar de bon tono, independentemente de como teñan as redes viarias, eu, como son de Barreiros, a señora Candia e da Mariña de Lugo, pois eu creo que deberamos, agora que xa vai vir o Brao, convidar a todos os lucenses a que vayan ás praias de Barreiros e outras praias. Desde logo, permítanme que eu defenda as praias de Barreiros porque son de Barreiros, pero váleme calquera outra playa, que tamén é unha forma de fomentar o turismo na nosa provincia. Que naide se vai a Pasanxenxo, nin para que se veñan para a Costa de Lugo, que presumimos de costa. E acabou o mellor. Vai o segundo turno para o Partido Socialista. 3 minutos máximo. Gracias, señor presidente. Voulle dar unha primicia a señora Eleda Candia, que máis pode corroborar o señor Mato. Nosotros, desde pequeniños, íbamos alí a esas playas, concretamente de Barreiros e máis. Eu voulle dicir algo que non quería dicir, porque a miña inmunidade me impedía, pero xa que usted me reta, fun hasta campeón de castillos na area nesas playas. Solo pode ir á hemeroteca, do Progreso a controlala. Iba, vou e sigo indo. Que lle vamos a facer? A vida e o desconocimiento e a ofuscación súa non quere dicir que os demais non conozcan. Xa sabemos que usted conoce, é unha persona preparada, pero empece por conocer a súa casa. Mire, como vamos a iniciar novas expropiacións que necesitan recursos se nos teñen sin solucionar en Santiago as dos últimos 7 anos? Animo aos seus compañeiros do Servicio de Expropiacións de que arreglen e solucionen os problemas que hai ali e depois empezaremos con novas expropiacións. Segundo, mire, usted dícenos que quedou claro xa que de Ribadeo nada, é verdade que na segunda intervención se acordou porque a realidade é esa. É que eu teño falta de documentación, e é certo, o noso servicio é un servicio, como non encargamos fora os proxectos, nin gastamos millóns de pesetas ou miles de euros en proxectos fora, como facían ustedes, para telos aí archivados, nos facémoslo co servicio. O servicio noso é un servicio bastante sencillo, con 2 ou 3 ingenieros, un aparejador, etc., que teñen moitos problemas. Por eso, lle pedimos documentación á Xunta. E a Xunta, nun detalle, porque ustedes van meter, e non o dixeron, 1 millón de euros en facer un paseo peonil e cabalar desde Ribadeo hasta Vicedo. Que iso é o que ten importancia. Por que vamos facernos paseos peoniles e beirarrúas se ustedes van a gastar 1 millón en paseo peonil e cabalar pola Costa de Lugo? Hombre, aclárense.
E aparte, con esa falta de documentación que suplimos ca Xunta, pois mándanos un reportaje fotográfico das carreteras da Diputación, que pode ver aquí, donde 6,4 metros, ou están trucadas. Se cuadra a Xunta de Galicia trucou as carreteras e equivocouse como usted, que non sabe como se accede ás playas das catedrales. 6,4 metros, aglomerado en quente, sinalización horizontal e vertical. Siguiente foto, 6 metros, etc. E así podemos seguir ayuntamiento a ayuntamiento con ese derroche de 1 millón de euros a usted que lle preocupa as carreteras, pero gastan os cartos cos cabalos, que é importante. É importante que os que teñan cabalos tamén paseen, pero será máis importante que paseen as persoas. Mire, o esforzo que facemos en Ribadeo, porque ustedes chamaron a esta casa pedindo auxilio para barreiros. E en esta casa démoslo, e comemos o marroncito que ustedes deixaron en Barreiros e que montaron en Barreiros con ustedes. E temos ali 1,2 millóns de euros desde fai 5 anos paralizados. Pero como vamos meter máis cartos en Barreiros? Decidan dunha vez o que van a facer, utilicemos ese 1,2 millóns e tan pronto teñamos recursos propios que os podemos ter, que esta institución vai ben, tan pronto a Xunta e Costas nos bote unha mao, ou tan pronto Fomento e o señor Rajoy nos manda os cartos que nos está quitando do POS, podemos pensar en estudiar, ampliar e mellorar non só estas carreteras, sino todas as da provincia, porque neste momento un cuarto dos kilómetros de carretera que ustedes nos deixaron de forma tercermundista, como dice usted, e guineana, aí somos heredeiros nosotros, non son ustedes. Somos heredeiros da súa gestión. Ten que ir rematando. Se tiñan 4 metros, non tiñan 8. Non nos pida, como fixeron co Prestige, que aglomeremos as playas, porque non podemos aglomerar as fincas privadas, antes hai que pagalas. Entérese do que dice, mire por onde anda e despois veña aquí. Nada máis e moitas gracias. Último turno por un minuto. Sin que me computen pedir disculpas por o descoñecemento dese título do voceiro do Partido Socialista que non din atopado no seu currículum, que quede claro que nesta sesión un veciño de Barreiros e veciños da Mariña votan en contra de que se cumpla un compromiso adquirido co Concello de Barreiros e de Ribadeo, que era un investimento de 2.130.000 euros. Non foron quen de rebatir as verdades que aquí se lles puxeron, as vías están en estado absolutamente tercermundistas, é un dato. Mentras que negan a esta población un compromiso de 2 millóns de euros, vostede xestionou, dende o ano 2007, máis de 129.381 euros. É só unha puntualización. Se vostedes comeron o marroncito de Barreiros, como dixo vostede nese mesmo término, será porque outros o convenceron, e ao mellor incluso o propio presidente, non porque lle pedira ao Partido Popular, que queda bastante claro que todo o que pide o Partido Popular aquí ten o no por resposta, aínda que se pidan compromisos que estaban adquiridos e se demostre que teñen diñeiro para facelo. E o único que falta é unha falta de vontade por un empecinamento partidista e absurdo, que, por certo, os veciños día a día lle recordan que van na liña equivocada. Para o Concello de Barreiros tamén e para o de Ribadeo, esta institución, neste aspecto da rede viaria, é como se non existira. Ten que rematar. Moitas gracias. Simplemente recordar algunha puntualización sobre o que se ten discutido e debatido aquí, o que eu chamo unha reflexión presidencial, sin prepotencia, desde a máis básica humildade, non? Ten que recordar que, en relación con ese famoso plan dos 50 millóns, o que se ten aprobado para que puntualice ben, mire ben as cousas, ou se quere infórmese mellor, se non me cree a min, do que se ten aprobado, o que se aprobou aquí fai 7 anos, foi unha modificación de crédito de 50 millóns. Eso é certo. Pero esa modificación que se aprobou levaba aparellada a solicitud, a formalización dun crédito, que non se fixo. Que non se fixo. Non o fixo o anterior presidente. E, ademais, quero dicirlle, para que siga ben informada, que sabe por que probablemente non o fixo. Sabe probablemente por que non o fixo. Porque se formalizaba ese crédito dos 50 millóns, tiña que pedir autorización á Xunta de Galicia, cousa que tampouco fixo, e situaría a débeda desta Diputación no marxen do 125% sobre os orzamentos liquidados. Probablemente por eso non o fixo. Conclusión, a ustedes os engañaron ou non, utilizárono e quixeron ver naquel plan de 50 millóns que había unha operación xa cerrada e pechada, cousa que non é certa. E, ademais, como moi ben se dixo aquí, estes 50 millóns nin tan siquiera se valoraban as expropiacións. Non sei
si é unha nova forma de facer obras que se executan pero sin facer expropiacións. Por tanto, a cada un o seu. E cada un que asuma as súas responsabilidades. Pero isto foi o que pasou. E, por tanto, debe informarse ben que ese crédito non se formalizou, non se informou ben. Pero infórmese. Eu o que quero é que se lle informe, porque para eso nosotros lle damos todo tipo de documentación para que faga a súa labor de oposición. Pero ten que facer ben, e non engañar, e non dicirlle a xente o que non é. Si se formalizara esa operación de crédito, habría os 50 millóns e, por tanto, habría a obligación de facelo. Pero non o fixeron, vostedes, non nós. E en relación co tema de Barreiros, me gustaría tamén decir formalmente que é verdadeiramente impresentable que esta Diputación teña posto en riba da mesa 1,2 millóns de euros para Barreiros, para servicios públicos de Barreiros, e durante 4 anos quen tiña a responsabilidade de gestionar eso era a Xunta de Galicia e non o fixo. Que vamos a facer? Vamos ter que mandar a Guardia Civil para que nos devolvan ese 1.200.000 para invertilo en Barreiros. Se é que levamos 4 anos esperando para facer esa inversión e non hai manera. E ora xa non é culpa da Xunta de Galicia, que levan 5 anos. Por tanto, a cada un o seu e os ciudadanos xa tomarán a decisión que estive inconveniente e por esa hai que pasar. E eu pasolle por esas decisións. Moi ben, pois vamos a votar esta proposta do Partido Popular. Votos a favor da proposta do Partido Popular, 12 votos a favor da proposta do Partido Popular, votos en contra, 13 votos en contra, por tanto, moción rexeitada. Siguiente punto de orden do día. Asunto número 7, moción do Grupo Provincial Popular relativa ao cumprimento do convenio relativo á construción e xestión dun centro de atención da terceira idade en Guitiriz. O Partido Popular, doña Elena, 6 minutos máximo. Sí. Rexistramos nos pasados días unha moción relativa ao cumprimento do convenio para a construción de xestión e centro de día en Guitiriz. Esta moción nace ou ten o seu fundamento aló polo 3 de maio do ano 2011, época, que uns días despois iba a haber eleccións municipais, na que o presidente desta institución, dúas persoas que forman parte desta corporación, unha delas o presidente Xosé Ramón Gómez Besteiro, en representación desta institución, e a que por aquel entón era a alcaldesa do Ayuntamiento de Guitiriz, en donde ambas institucións asumían uns compromisos que, ao mellor, polo menos nesta primeira intervención, non é preciso puntualizar, pero se fora necesario puntualizaremos na segunda, que tiñan un obxectivo que dotar a este Concello dunha infraestructura que indiscutiblemente precisa e evidentemente, levaba implícito uns compromisos económicos moi importantes. O Concello poñía a disposición local, poñería tamén unha cantidade económica e, a partir de aí, era precisamente unha destas 12 que iba a poñer en marcha a través dunha encomenda de xestión con Suplusa. Isto asínase o 3 de maio do 2011 para a construción e xestión deste centro na Casa da Botica e aló polo 3 de decembro do ano 2012, o actual alcalde de Guitiriz ten coñecemento do proxecto e este mesmo presenta unha serie de deficiencias, que non o dice, por suposto, o alcalde de Guitiriz, non o dice ningún dos seus concellais, dicen os servicios técnicos municipais, que evidentemente son os que teñen as competencias para facelo. Estes informes evidencian que este proxecto vulnera a normativa urbanística municipal e que, ademais, non contempla a posibilidade da creación dun centro de día. A partir de aí, en unha actitud absolutamente colaboradora, por parte do Concello preséntanse alternativas, alternativas que corrixen as deficiencias que presenta ese proxecto ou incluso apunta a unha nova ubicación. Non hai que esquecer que a maioría das dificultades técnicas que ten ese proxecto veñen moi vinculadas á ubicación. A Casa Botica é un edificio emblemático de Guitiriz, pero que ten un valor patrimonial que incluso está protegido, que evidentemente é difícil de sortear. A ubicación entre edificios de vivendas incluso limita o crecemento na edificabilidade dese inmoble. Entón, é evidente que hai que
adaptalo á normativa urbanística e incluso, insisto, nunha actitud colaboradora e cooperadora por parte do equipo de goberno, se dá con carácter alternativo outra ubicación. Eu empezaba a exposición polo ano 2011, polo 3 de maio, e citaba as dúas persoas que asinaron este convenio, porque, sen dúbida, non as asinaban en representación propia, senón que estaban firmando este convenio en representación da institución. No caso do señor Gómez Besteiro, foi a primeira e a única vez que se preocupou por esta infraestructura, dado que nas consiguientes reunións da Comisión de Seguimento que se crearon nunca estuvo presente a pesar de formar parte da mesma, e por parte a persoa que representaba o Concello de Guitiriz, que despois dunhas eleccións mudou, os intereses e os compromisos teñen que ser os mesmos. Cando se asina un convenio para dotar dunha infraestructura a un concello, o compromiso non é da persoa, é da institución. Si no transcurso dos trámites xurde algún tipo de discrepancia, hai algún error, hai algunha deficiencia técnica, evidentemente as dúas institucións, amparándose na obriga de colaborar e cooperar, teñen que traballar para correxilas e para que ese compromiso adquirido, que non foi ca alcaldesa no seu momento, nin co alcalde de agora, foi un compromiso cos veciños de Guitiriz. Só cabe, sen dúbida, que se materialice. O normal sería que esta proposta non fora necesario que viñera a pleno, porque, igual que no seu momento se sentou o señor Xosé Ramón Gómez Besteiro e a señora Regina Polín Rodríguez para asinar este convenio, calquer tipo de discrepancia ou problema debería de sentarse o señor José Ramón Gómez Besteiro co actual alcalde da Corporación de Guitiriz e poñer solución aos problemas que o transcurso deste procedimento foi evidenciando. Pero non foi así, a pesar de ser requerido por parte do alcalde desa corporación, o presidente desta institución ata agora non fixo un minuto na súa axenda, supoño que sería por falta de tempo, non por falta de voluntade, para chegar a un acordo e desbloquear un proxecto o que tamén adelantamos este grupo, o alcalde de Guitiriz, os seus compañeiros de corporación e os veciños de Guitiriz non van a renunciar. Moi ben, por parte do BNG, vostede, moi ben, ten 6 minutos máximo. Grazas, presidente, non van ser necesarios. É curioso que a sensibilidade que demostra o Grupo Provincial do Partido Popular coa terceira idade, como demostra esta moción, pois non sexa extensible a toda a cidadanía, por parte dos seus compañeiros de partido, tanto na Xunta como no Estado, e é que vostedes, o Partido Popular, levaron a cabo os maiores ataques, penso que a terceira idade que se lembran. Dende a eliminación de axudas aos básicos concellos de menos de 20.000 habitantes, dende o 2011, ata a supresión da axuda do Ministerio para a teleasistencia domiciliaria dende o 2012, ata a perda do poder adquisitivo dos pensionistas, unha perda que se calcula alrededor do 15-30% nos vindeiros 15 anos, o copagamento, as privatizacións, o desmantelamento sanitario, iso sí, temos claro que as camas van a permanecer nos hospitais no verán, ata os recortes e retrasos múltiples na aplicación da lei da dependencia. Esta é a aposta pola terceira idade por parte dos seus compañeiros tanto da Xunta como do Estado. Mais, indo ao tema que nos compete, a moción que traen vostedes relativa á construción e xestión do Centro de Atención á Terceira Idade de Guitiriz, manifestar que o BNG ten claras as seguintes cuestións. Por suposto que Guitiriz precisa dun centro asistencial para a terceira idade, iso é algo obvio, xa que alrededor do 30% da poboación supera os 65 anos. Que o emprazamento idóneo do centro para nós é a Casa da Botica, dende logo por ser un predio céntrico, por ter unha superficie o suficientemente ampla por detrás, e, dende logo, porque permitiría poñer en valor un edificio cun importante valor patrimonial
que de outro xeito estaría tamén abocado a permanecer nun estado de abandono que incluso puidera poñer en perigo a propia consolidación estrutural do edificio. Que é fundamental tamén integrar nun mesmo edificio centro de día e residencia, non? E que isto xa está contemplado, por moito que vostedes digan que non no actual proxecto que a Deputación Provincial levará a cabo en Guitiriz, a semellanza cos proxectados en outros concellos da nosa provincia, que queda clara a vontade inequívoca da construción da devandita residencia por parte do ente provincial. O que hai é unha postura, eu penso que de rexeitamento por parte do Goberno Popular no Concello de Guitiriz, que é incapaz de xestionar de xeito eficaz a situación, que é preciso, moi importante, que a Xunta de Galiza concerte prazas na mesma, co fin de conseguir prezos que se adapten aos recursos económicos dos veciños, tal como tamén están a facer con outras residencias privadas na provincia. Por suposto que a residencia temos claro que vai a constituir unha oportunidade laboral moi importante para a zona, non? Con eses aproximadamente 20 empregos directos e outros tantos seguramente indirectos. E, por último, o que pedimos tamén que o BNG de Guitiriz conte tamén cun representante nesa comisión de seguimento da residencia. En canto á emenda de sustitución presentada polo Partido Socialista, que explicará posteriormente a compañeira deputada doña Regina Polín, pois dicir que estamos totalmente de acordo e que, por tanto, tamén asumimos estes 4 puntos da emenda de sustitución como propios. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Por parte do Partido Socialista, doña Regina Polín, 6 minutos máximo. Gracias, señor presidente. Bos días a todos. Especialmente unha benvida especial aos veciños de Guitiriz que hoxe nos acompañan. A min encántame que os veciños de Guitiriz teñan interés por algo que realmente necesitan e por algo polo que loitamos moitos anos cando estuvemos no equipo de goberno. Por suposto que tanto o presidente da Diputación, que a día de hoxe sigue sendo presidente, e eu mesma, cando era alcaldesa do Concello de Guitiriz, asinamos un convenio porque o Concello de Guitiriz se merece ese centro residencial que a Diputación asumiu naquele momento cando no ano 2010 empezou a programar unha serie de centros deste tipo pola provincia de Lugo, asumindo como propios unhas competencias que realmente lle competen á Xunta de Galicia, pero que por desidia, por abandono ou por incompetencia, non son capaces de traer a esta provincia tan necesitada porque a meirande parte dos habitantes da provincia de Lugo son maiores de 65 anos, se necesitan destes centros. É certo que naquele momento se puxo ao servicio da Diputación de Lugo un edificio que todos conocemos como nombre da Casa da Botica, e que é un edificio singular. E digamos que é unha ubicación singular e, sin querer darme méritos, creo que sería o centro residencial feito pola Diputación máis importante da provincia de Lugo. E é un edificio singular porque ten unha historia dentro de Guitiriz, porque está moi céntrico e precisamente a Diputación de Lugo o que quere é levar aos nosos maiores a zona céntrica, quere introducilos dentro da sociedade, que poidan, se son válidos, que poidan relacionarse co resto dos veciños. E ali, desde logo, que reúne todas as condicións para ir a un bar, para ir a comprar a unha farmacia, para ir ao parque a ver como xogan os netos, bisnetos ou simplemente os nenos de Guitiriz, para ir á misa e incluso para ir solos, se son válidos, ao centro médico. Pero eu quería engadir tamén que ese edificio, por si non o saben, ese edificio sufriu unha modificación puntual que foi aprobada gracias precisamente a que se ofertou como parte del para ser centro residencial, porque senón a Xunta non iba a aceptalo, que sufriu unha expropiación e que esa expropiación pode ser porque foi o xulgado e que o xulgado nos deu a razón, pero que esa expropiación pode supor un problema se realmente non se construye nela o centro residencial que está proxectado. Explicado isto, volvo a insistir que o centro consideramos e seguimos
considerando que é o máis excitado por a centralidade que ten e que é por o que aposta a Diputación. Hasta aí, todo está de acordo, estamos de acordo precisamente co que dicen vostedes e co que recolle a propia moción. É verdade, a Diputación asinou un convenio, a Diputación sigue mantendo ese convenio vixente e nunca puxo ningún impedimento para que ese edificio, para que ese centro residencial se construíra. Que ocorre? Que no ano 2011 existe un cambio de goberno. E resulta que vostedes que falan moitas veces da herencia recibida e que é mala a herencia que recibiron dos gobernos socialistas, resulta que teñen o mellor exemplo de que non se quere a herencia recibida en Guitiriz, donde o señor Teixido non quere nada do que lle fai a Diputación. En primeiro lugar, rexeita eso. Eu quería deixar claro que vostedes recollen na primeira parte da moción que se asinou o convenio, pero non recollen que no mesmo ano 2011 o señor Teixido mandou un escrito á Diputación, un escrito que eu me sentiría avergonzada de mandar un escrito deste tipo a calquera administración fora do tipo que fora, donde recollía varias cousas, pero entre elas decía: por outro lado, o pasado 31 de 3 de 2011, en sesión plenaria, o Concello de Guitiriz aprobou un documento coa Diputación Provincial para a construción e xestión dun centro de atención á terceira idade no inmoble denominado Casa da Botica. No citado convenio, o Concello de Guitiriz acordou a cesión vía mutación de manial intersuxetiva da Casa da Botica e a sufragación mediante 200.000 euros da parte de obra. É certo todo eso. Todos os concellos que tiñen este centro asumiron o mesmo. A mutación de manial intersuxetiva non era un procedimento recollido na legislación de réxime local para a transferencia da titularidade de bens públicos. Isto non é certo, porque cando fixemos esa mutación de manial, cando fixemos a cesión, realmente estábamos totalmente asesorados por a Xunta de Galicia. Por certo, unha Xunta de Galicia gobernada por o Partido Popular. Ademais de que a Casa da Botica non está totalmente depurada xurídicamente para un posible uso, atopándose nestes momentos nun proxecto determinado. A cesión, sen seguir o procedimento legalmente previsto, e o compromiso de financiación da datación orzamentaria deveñen o acordo plenario adoptado na sesión do 31 de 3 de 2011 en nulo de pleno dereito, polo que é intención deste Concello, e recalco isto, é intención deste Concello proceder a súa revisión e se exixe, polo que exixe a suspensión automática do expediente da rehabilitación da Casa de Botica. Ten que ir rematando. Advertimos que esta intención municipal de revisar o acordo neste Concello non lle permite facer ningunha obra nin cargar ningunha á conta do Concello de Guitiriz. Con isto, que dice ademais, o compromiso de financiación por importe de 200.000 euros fíxose sin dotación presupostaria. Bien, con isto que está aquí, e que non sei se vostedes coñecían, porque se o coñecían, é o suficiente como para que a Diputación paralizara todo o que tiña en marcha, e que non paralizou. Acabou o seu tempo. Gracias, señor presidente. 3 minutos para o Partido Popular. Mire, como vostede sabe que os tempos son os que son, todo o mundo queremos explicarnos o mellor posible, vou evitar puntualizar antecedentes, basicamente por ser prácticos e por ser operativos. Vostedes rexistraron un proxecto para obter a licencia municipal.
por saltarnos unhos capítulos, porque senón non vamos a chegar a ningún acordo, e eu valoro moito o esforzo que fixo vostede en asumir a responsabilidade de defender este asunto, porque, sen dúbida, parece unha persona máis adecuada. Agora, centrándonos nese momento e sendo prácticos e operativos, porque se reproduzco algunhas conversacións que eu escoitei en algunha comisión de seguimento, indudablemente estaríamos aquí hasta Nadal. Ese proxecto que se ubica en ese inmoble Casa da Botica nin se adapta ás normas subsidiarias que vostede aprobou na época ano 2008, cando vostede tiña responsabilidades de goberno, Xunta de Galicia con responsabilidades de goberno, co cual vostede coñecíoi, nin cumple retranqueos, nin cumple volúmenes de edificabilidade, pero é que tampouco cumple a normativa urbanística do Plan Xeral de Ordenación Municipal que está en tramitación e que todavía está en vigor, pero se agora mesmo todavía non está en vigor, pero se o estivese, tampouco cumpliría. Congratúlame moitísimo que vostedes na vosa emenda teñan o valor de decir o proxecto este e se non se axusta a normativa, cámbiena. Como fan vostedes? É dicir, o decreto de servicios sociais non me gusta, non o cumplo. Eu veño aquí con este proxecto a facer na Casa de Botica. Non cumple a normativa, cámbia. Home, pono vostede na emenda. A ver, seamos un pouco serios. Non vamos a discutir a ubicación. Sin perxuicio de cada corporación, cada equipo de goberno, cada partido político, tiña a súa ubicación. E con eso foron, ademais, as eleccións. E recórdolle que a vostede, precisamente, lle pasou factura, sin que seña precisamente ese obxecto de debate hoxe. Pero creo que o debe de ter presente. Entón, este é o estado no que nos atopamos. Avanzamos, vostede fixo o esforzo en ler esa carta, pareceme moi oportuna, entre comillas, porque neste momento é un documento que está absolutamente obsoleto. Temos un momento temporal distinto, temos un proxecto que se rexistra por rexistro de entrada, o Concello de Guitiriz dícelle que non cumpla a normativa, vostedes hoxe aquí, nesta emenda, o recoñecen, pero puntualízalle que non cumple ningunha das dúas, nin a do 2008, nin a do Plan Xeral. Co cual, a min paréceme que esta institución debería darlle unha volta, que é o que lle pedimos aquí. Nosotros aquí non vimos con ningunha imposición, vimos con alternativas. E vimos cunha gran actitud constructiva e colaboradora, pero cunha advertencia. O Concello de Guitiriz non vai a renunciar a esta inversión. Non retorzan, nin transxiversen, nin intenten confundir a ciudadanía. Non faigan unha chapuza, cumplan as normas que vostedes siguen instaurados na insumisión e denlle a Guitiriz o que vostede asinou, pero que o presidente, ese presidente que todavía non sei se coñece o alcalde de Guitiriz porque non tuvo a ben recibilo, ten a obrigación de cumplir. E deixémonos de disculpas e de documentos que están absolutamente superados, estamos noutro capítulo e digan claramente, queren cumplir cos veciños de Guitiriz ou non? Moitas gracias. Despois, como me mete no dabo, farei outra segunda reflexión presidencial. Como me pide, pois vou a facer tamén. Vamos entón co segundo turno do señor Outeiro. 3 minutos. Grazas. Son, dende logo, todo uns destroyers, non? Fixeron no 2009, dende 2009 na Xunta, destruindo, penso que proxectos ben interesantes, tanto no rural como nos servizos sociais, e penso que tamén o levan facendo dende o 2011 no Concello de Guitiriz con varias iniciativas. É moi sinxelo. Penso que teñen que cinguirse dunha vez por todas a ese convenio firmado no 3 de maio de 2011, poñan as facilidades, eu penso que como faría un bon alcalde, se for preciso tamén facer algunha puntual modificación no planeamento urbanístico fágao polo ben dos veciños de Guitiriz. Eu penso que non hai dúbida que terían o apoio inequívoco por parte dos partidos da oposición a este respecto. Axilicen ao máximo posible a licencia urbanística, por último, fagan de intermediarios, que é moi importante, coa Xunta de Galicia, co fin de que unha vez que se materialice este proxecto, pois o custe mensual para os veciños sexa asequible. A fin de contas, teñen un goberno amigo na Xunta, non? Nesta segunda intervención e, por último, nada máis.
Gracias. Segundo turno para o Partido Socialista, 3 minutos máximo. Como me gustaría dicir moitas cousas, vai me chegar a moi pouco tempo. Quería dicirlle solamente dúas cousas. Primeiro, que cando fixo a súa exposición de motivos, agora mentiu en dous casos fundamentales. O Concello adquiriu o compromiso de facer a modificación urbanística para poder adaptar o proxecto. Está por escrito, señora Elena, dice aquí, en relación cos trámites urbanísticos necesarios da adaptación do planeamento, estánse a realizar por este Concello. Isto é un escrito que mandou o Concello de Guitiriz aquí. Primeiro, non nos estamos inventando nada. Segundo, o proxecto sempre, desde entrada, sempre foi un centro que teña un nombre ou non e que é adaptable, sempre recolleu que era un centro de atención á terceira idade e que leva implícito plazas de residencia e plazas de centro de día. Por suposto, nunca iba a ser de outra maneira cando nos creamos en Guitiriz, fixemos en marcha en Guitiriz un centro municipal que está nun lugar de lugar. Non seríamos tan tontos como para non intentar levar ese centro de día a nova construción. Por suposto que ten iso. Por suposto que o ten. En terceiro lugar, teño que dicirlle, e isto sí que me agrada moito dicilo, que vostede estuvo na primeira comisión de seguimento, non sei por que motivo estuvo ali, pero estuvo na primeira e saliu dicindo que non entendía nada e que ese home estaba tolo por decir que non a esa residencia. E non mo dixo vostede, só que mo dixeron varios. Entendo tamén que algún compañeiro... Por favor, ten o seu turno despois, que remata vostede. No, para, non se poña así. Non se poña así. Varias personas. Non se poña así cando a cousa non... Hai testigos. Bueno, pero non hai quen poida... Por favor. Mire, non este nerviosa. Tranquilices. A ver, bueno... Pero, mire, vostede... Por favor, un momento. Por favor. Pero que modera... Pero, por favor, non pretenda dar vostedes leccións a ninguén. Primeiro, no seu primeiro turno, xa cualifica quen debe falar do goberno. Isto é un caso inaudito. Quen cuestiona de quen debe falar no goberno ou non. En función de que vostede marca quen debe falar ou non e quen este competente ou non para falar. Unha cousa que demostra, ademais, moi baixa estatura moral. Eso non se fai cun compañeiro. Ben, no seu turno xa falará que lle toca. Agora, espere un momento, e cando lle toque, matiza o que quere matizar. O que non pode ser é que queira utilizar o seu turno ou do compañeiro e outro. Céntrese un pouco e discuta sobre as cuestións que lle está dicindo. Está dicindo que usted estuvo nunha comisión de seguimento. Eso que dice ela? Bueno, pois me parece moi ben. Cando teña o seu turno, en ese minuto, podrá decir o que lle parezca oportuno. E agora continúa doña Regina Polín, si podemos, se usted ten a ben aguantar. Digo que algún compañeiro dos que ten sentados ao seu lado, que forman parte do Grupo Popular, e o primeiro día que soupo que había este rechazo por parte do Concello de Guitiriz me dixo, dillo, señor Besteiro, que no meu Concello o admitimos. É lóxico de todo. Ten un compañeiro aí no grupo que está construindo a residencia, porque todo o resto de residencias que se construyen, que se construíron nos distintos concellos, non tuveron ningún problema, está colaborando e aceptou o convenio. O único que non aceptou é o Concello de Guitiriz. Díganlle ao señor Teixido que se aclare si quere a residencia ou non, onde quere a residencia, e que se dedique a xestionar subvencións e non a perdelas, porque perde, non trae ningunha nova, pero perde incluso as que lle corresponden directamente. Díganlle que faga iso. E díganlle que se quere facer a casa ou residencia tamén ten que facer dotación presupuestaria. E se antes nos criticaba porque non había, agora leva dous suplementos de crédito, pero non aparece nada da Casa da Botica. E mire, para rematar, sin máis, dígolle que esta moción me parece insólita, esperpéntica, inmotivada, estéril e inútil no sentido contrario ao práctico. Pero, como di o refrán, non hai mal que por ben non veña. Esperemos que desta moción o señor Teixido, que hoxe está presente aquí, non ven ás comisións de seguimento, pero ven hoxe aquí, pois que reviva, que se dé conta do que ten e que lle saque proveito. Quede claro que a pretensión deste equipo de goberno provincial non é outra que a de dotar de servicio extremadamente necesario aos veciños e veciñas de Guitiriz e concellos limítrofes. Rematou o seu tempo. Último turno para o Partido Popular, un minuto, doña Elena. En primer lugar, pido que rectifique as palabras que dixo, que eu non insultei a naide, non está en ningunha postura legitimada para decir cousas que eu dixen que nin escoitou nin saliron da miña boca. Punto primeiro.
Punto segundo. O Bloque Nacionalista Galego lle explico que o seu portavoz en Guitiriz non quere este proxecto. En palabras súas, aquí ten que claudicar o pacto de goberno, isto yo entregarei, que é o que opina el deste tema. En tercer lugar, señora Regina, vostede non veña aquí a desafogar as iras que ten que facelo no Concello de Guitiriz. Aquí vostede é diputada da institución provincial. Vostedes firmaron un convenio e presentan un proxecto que non cumple a normativa. Deixen de transgiversar e de engañar a xente. Modifiquen o proxecto, acepten as alternativas que lle propón o Concello ou que o señor presidente se reúna co alcalde de Guitiriz e busquen unha solución intermedia e cumplan o compromiso adquirido, deixen de facer política con servicios sociales e deixen de utilizar esta institución para intentar vencer ese resquemor naqueles concellos que perderon. Esta residencia dos veciños de Guitiriz. Deixen de transgiversar e de engañar a xente. Pois, como saben, as cousas teñen a súa historia. E é bon recordala. Bueno, xa estamos outra vez. Non hai maneira. Bueno, pois a ver, doi un minuto máis se quere, ó. Bueno, é igual. Presidente, se me dá un minuto máis eu acepto. Non, tranquila, home. Xa me parecía que non mo daba. Era unha falsa alarma. Eu non sei que facer. Eu non sei que facer. Realmente non sei que facer. Pero bueno, miren, as cousas teñen a súa historia. E vostede, pois, sabe perfectamente que hai unha comisión de seguimento. Home, nesas comisións de seguimento non tiene que estar en todas... e deixarame falar. Ou non quere que escoitar o que lle teño que dicir? Bueno. Entón, estamos nunha comisión de seguimento no que así hai representación da Diputación Provincial. O presidente non lle sabe de todo. Non lle sabe de cuestións urbanísticas. A diferencia de usted, que sí sabe de todo, non sabe de temas financieros, de urbanismo. Eu recoñezo as miñas limitacións. Salvo para iso, para superdotada, vostede. Bueno, pois esa comisión de seguimento é onde ten que estar representado o Concello de Guitiriz. É onde está a Diputación, e cando non está o señor presidente, está un señor ou señora diputada que representa exactamente igual o presidente da Diputación, e que representa a institución. Pero hai que vir a reunións. Hai que vir a reunións. E ao principio deste mandato, sabe que lle pasaba en Guitiriz? Que había un macroproxecto no Concello de Guitiriz que iba, supuestamente, a ser avalado pola Xunta de Galicia, donde se iba a crear un gran pueblo, un gran poblado, donde non sei cantos miles de plazas de centros de terceira idade. Recorda aquelo? Que pasou con aquel proxecto? Por eso non interesaba daquelas. Por eso se presentou ese papel ao principio, ese principio, porque non interesaba a residencia, e porque non interesaba que se fixera unha residencia que foi programada no anterior goberno e na Diputación. Pero eu entendo todo, cando se dice claramente se quere residencia ou non. Claramente. Porque despois, se vai por outro lado ou non vai por outro lado, eso xa son técnicas de distracción. Por tanto, hai que dicir claramente se quere ou non se quere. E non pasa nada. E cada un asuma a súa responsabilidade. Pero a Diputación sempre estuvo aí, sigue estando, e, por tanto, non vai a consentir intoxicacións de ningún tipo, nin engaños. O que hai que facer é, se hai algún problema técnico, acudir á comisión de seguimento. Con independencia se acude o presidente da Diputación ou non. Eso non vale de excusa. Non vale de excusa. Cando hai unha comisión para ir. A mesma comisión que lle dicía antes de Barreiros. Onde van os cartos? Pois iso que hai que estar. E ese proxecto émolo sacar adiante, hombre. Que eu estou comprometido, esta institución está comprometida e vamos a saltar. O que pedimos é vontade de arreglo, vontade de solucionar os problemas e non despistar a xente, que iso é moi feo. Na política tamén. Vamos a votar esta proposta porque non acepta... Ten vostede, señor secretario, a emenda? Vámola a ler, vou a ler. Déxeme a emenda. Ten aí? Teño aquí. Non, teño aquí. A emenda que presenta o grupo do Partido Socialista é que o señor alcalde do Concello de Guitiriz retire o escrito presentado nesta Diputación o 4 de 11 de 2011, ese escrito que leu doña Regina Polín, advertindo da intención do Concello de proceder á revisión de oficio do acordo tomado polo Pleno desta entidade local na sesión de 31 de marzo do 2011 e a suspensión automática do expediente relativo á rehabilitación da Casa da Botica. 2. Que o Concello de Guitiriz asuma o compromiso de efectuar as modificacións da normativa urbanística que sexan necesarias, sempre que técnicamente se justifique o desaxuste do proxecto presentado con esa normativa.
co obxectivo inquebrantable de manter a integridade do proxecto inicial suscrito, así como os fins e os obxectivos do convenio, tanto en prestacións cuantitativas como cualitativas, as cales poderán ser melloradas, pero nunca disminuídas. E 3. Sempre que se cumpran os orzamentos relacionados o que supón executar o convenio asinado o 3 de maio de 2011 e facer fronte ás obrigas que asumía o Concello, a propia Diputación cumprirá cos seus compromisos previa obtención de licencia urbanística para poder realizar a construción do Centro de Atención á Terceira Idade. E 4. Dirixirse á Xunta de Galicia para que se comprometa tamén públicamente e formalmente a concertar plazas de usuarios dos centros da rede pública de residencias e Centro de Atención á Terceira Idade promovidos e financiados pola Administración local lucense, Deputación Provincial e Concellos. Esta é a que lle dicen vostedes que non a esta proposta. E, por tanto, ao decir que non a esta proposta, retómase a inicial presentada polo Partido Popular, que é a que vamos a votar neste momento. Votos a favor da proposta que presenta o Partido Popular, 12 votos a favor, votos en contra, 13 votos en contra, por tanto, moción rexeitada. Seguinte punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 8, conta da información económica da Deputación a 31 de marzo de 2014. Asunto número 9, conta dos informes do primeiro... Señor secretario, vou facer un resumen de algúns puntos para que todos os diputados teñan coñecemento das grandes cifras da situación económica trimestralmente da Diputación para compartilo con vostedes e, nese sentido, un maior coñecemento da situación real que nos interesa a todos, desde o meu punto de vista. Primeiro, a Deputación de Lugo cumpre co principio de estabilidade orzamentaria, como non podería ser de outra maneira, é certo, é dicir, non gastamos máis do que ingresamos. A pesares de que facemos inversión, facemos investimento, demostramos por vía dos feitos que é compatible facer inversións en proxectos e, asimismo, manter a estabilidade orzamentaria. En segundo lugar, quero decirlles, en unha información facilitada polo Goberno de España, que a Diputación de Lugo se mantén á cabeza das Diputacións de España con menos débeda. Ocupamos o 8º posto. Somos a Deputación de Galicia que menos débeda ten, según os datos do propio Ministerio de Facenda que se fixeron públicos fai uns días. Rematamos o 2013 cunha débeda de 31 millóns de euros frente aos 67 millóns de euros da Deputación de Pontevedra, 45 da de Ourense e 43 da Coruña. E, como saben, este Goberno provincial rebaixou a débeda pública da institución en 92 millóns de euros, pasando dos 123 millóns, por iso lle dicía aquilo do 125%, 123 millóns do 2007 ata os 31 do 2013. En contraposición con outras administracións, como saben, non fan máis que non só duplicar, sino triplicar a débeda pública. Estou me referindo señaladamente á Xunta de Galicia. Cal é a previsión da débeda? Decíais que cerramos o ano 2013 con 31 millóns de débeda. A nosa previsión é que no orzamento, como ven vostedes, no orzamento 2014, xa aprobamos unha amortización da débeda cifrada en torno a 13,3 millóns de euros, mellorando, por tanto, en 2 millóns as nosas previsións iniciais, iso é importante señalalo, o que nos vai a situar nun endebedamento a final de ano en torno aos 24 millóns. Por tanto, sigue inalterado o obxectivo da Diputación Provincial de que no 2016 teñamos débeda cero e, por tanto, presentemos unhas contas públicas absolutamente saneadas sin renunciar aos inversións. Por tanto, querría compartir con ustedes tamén o pago a provedores, que é unha cuestión importante que marca un pouco a eficacia e a eficiencia dunha administración pública. A Deputación rematou o ano 2013 cunha media de pago de 8 días, dende que se conforman as facturas ata que se pagan. Os períodos son os seguintes. O período medio de pago no primer trimestre, tal como estamos obrigados a presentar trimestralmente, o primer trimestre de 2014 é o seguinte. A Deputación paga en 11 días, o Consorcio Provincial de Bombeiros paga en 6 días, Suplusa paga en 11 días e a Fundación TIC paga en 14 días. É dicir, o prazo medio de pago de provedores da Deputación sitúase en 11 días. Creo que é unha boa cifra. E tamén lles quero compartir con vostedes que o gasto comprometido a 31 de marzo de 2014 é do 58,27%. Creo que é unha cifra razonable. Millorable, sí, pero moi razonable. Creo que é a cifra de gasto comprometido. Dentro de 3 meses volverei a este pleno e os informarei de como sigue evolucionando a débeda pública, que nos interesa a todos, porque nos afecta a todos, como vai o gasto comprometido
é como vai a evolución de pagos a proveedores, que a nosotros nos preocupa moitísimo de que os nosos proveedores cobren e cobren rápido e en tempo para poder contratar máis xente e para que contribuyan a tan necesaria recuperación económica tamén desde a provincia de Lugo. Moi ben, pois creo que con isto falei dos puntos 8, 9, 10 e 11. Quedaríanos o 12 e as preguntas. Casi fago tamén de secretario. Isto xa... Asunto número 12, conta das resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de abril de 2014. Asunto número 13, non hai comunicacións da presidencia. Asunto número 14, rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Dos preguntas do Partido Popular, do Grupo Provincial Popular, números 14.898 e 15.081. Además, lle podemos contestar as dúas, tendo en conta que a última foi de onte. Como ven de abril? Bueno, que máis dá? Se viñera de abril, para que volveu a registrar? Home, se quería unha pregunta pendiente. Estamos... Mire, se a Xunta contestara o que lle preguntan os seus diputados, xa non lle digo máis. Se se centrara menos na Xunta e se centrara neso, bueno, que non toda a guerra... Se mirara menos para a Xunta e traballara aquí algo máis... Que non toda a guerra, hombre. Pero mire, presidente. A ver, muller, pero se non pasa... A ver, se non estamos... Non se tensione tanto. Felices, estamos felices. Se contestara a Xunta, eu xa non digo máis. Bueno, non vou dicir nada. É mellor que non diga nada. 10 veces máis tarde do que contestamos nosotros estaríamos encantados. Pero bueno, nos vamos a seguir contestando. Chapó. Outra cousa que lle guste que lle contestamos. Pero usted pregunta onte, nosotros contestamos hoxe se podemos, se non hai que solicitar informes. Lea a pregunta, Lea a pregunta. Bueno, xa acabamos agora. Ustedes non se saben o que están facendo, pero bueno. Vamos ca pregunta, a primeira pregunta. Pregunte vostede a primeira. Esta non é a de onte. Pero a de onte se lera xa non faría esa puntualización. Pois a de onte, veña, empece por onde queira. A primeira, a segunda ou a primeira? Cando ten prevista a posta en marcha da sala de despece de caza de Fonsagrada? Lle vai a contestar o seu compañeiro de corporación, Manuel Martínez. Micro, que se non se escoita. Perdón, señor presidente. Según vexo aquí, quere saber os prazos que manexa a Diputación para a dotación de mobiliario e posta en funcionamento definitiva da sala de despece de Fonsagrada. É así? É correcta a pregunta? Está clara. Pois, mire, non miramos ningún plazo, inmediatamente. Hai segundo turno, segunda pregunta. Que foi dunha contundencia que... Moi ben. Pero sempre me dixo así, segundo turno. Non, xa, o segundo turno dispón ela se quere ou non. Non vostede, señor Martínez. Moitas gracias. Vamos a ver, ahora a segunda que é de onte, pero me enterei ahora que é de fai 3 meses. A ver, vamos alá. Pode formulala cando queira. Sí, ben, esta pregunta ven dada de que en 2, 3 ocasións se solicitou ver expedientes de Comisión de Goberno referente ao do Breogán. A primeira data é de febreiro deste ano 14 e, bueno, a día de hoxe non tivemos acceso a esta información. E a pregunta é quen son os novos accionistas da Sociedade Deportiva Anónima Breogán despois das adxudicacións do allamento de accións ás que se refire a Xunta de Goberno nas datas de 14 de febreiro e 28 de marzo. Señor Veiga, quere contestar, sí? Sí, pois efectivamente esa é unha información que se lles vai a facilitar cando teña cerrado este procedimento, tanto da primeira fase como despois tamén no da segunda fase. Non teña medo que se lles dará a información cando o procedimento teña totalmente cerrado. Ben, pero eu creo que o que se está a pedir aquí é ver unhas actas dunha comisión de goberno, o contido da comisión de goberno. Non o acordo que vostedes tomen. Nos estamos pedindo aquí, entre outras cousas... No, aquí están facendo unha pregunta concreta. Quen son os novos accionistas da Sociedade Anónima Deportiva Club de Baloncesto Breogán despois das adxudicacións de allamento de accións ás que se refiren as xuntas de goberno de datas 14 de febreiro e 28 de marzo? Fa unha pregunta moi concreta. Estou-lle dicindo que tan pronto teña cerrado o proceso se lle responderá e se lle darán todos eses datos. Moi ben. Temos que tratar, levanta a sesión recordándoles que temos inmediatamente a Xunta General de Bislusa, por tanto, quedámonos aquí
o resto de público ten que abandonar a sala, e iniciámola de inmediato. Por tanto, non hai, nese sentido, recesos, nin pido aos diputados que non salgan do salón de plenos. Quieto, non te podes mirar iso.